O último tramo da sesión plenaria, que toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais. Como sempre, enténdense aprobada o sometemento a vía de urxencia por unanimidade da corporación para ser sometidas todas a debate. Empezaríamos logo retirada unha moción do BNG con unha moción do PSOE para estudar a posibilidade de aprobar un proxecto de construcción e execución de pistas de squash. Que se acabou o contrato e que na nova licitación que as melloras, non? Boa tarde de novo. O pasado 28 de abril recibimos no Concello a Borja Galán, deportista santiagués máis laureado, referente a nivel nacional e internacional na especialidade de squash, non? Non vamos aquí a falar do seu currículum, porque realmente foi impresionante, non? No mes de abril, xunto con Borja Galán, pois estivo tamén o presidente da Federación Galega de Squash, o cal nos expresou a súa preocupación pola práctica deste deporte na nosa comunidade, e máis concretamente na cidade de Santiago, comunicando que o seu desexo, contando ademais como mellor embaixador deste deporte, pois se poder implicar máis na práctica desta na promoción desta práctica deportiva, non? Na actualidade, a Federación Galega de Squash conta con 450 licencias, das cales 150 están en Santiago, máis a xente que o practica por libre. A nivel de comunidade, pois Galiza pois é un referente, entonces pois un pouquiño que nos mostraron eles pois foi as súas inquedanzas de que unha cidade como Santiago pois non houbera realmente pois ningunha pista pois pública pois para poder desenvolver pois a súa actividade, non? De aí que presentamos esta moción. Ese día pois a receptividade en si de todos os grupos municipais que ali estábamos pois foi boa, realmente nos explicaron un pouquiño o custo que podían ter pois esas pistas de squash, por eso de aí que presentamos pois esta moción para que o Goberno municipal pois estude a posibilidade de aprobar un proxecto de construción e execución dunhas pistas de squash. Nos consideramos que nas proximidades de multiusos do SAR, realmente onde están agora as pistas de pádel, pois sería o mellor, ou en Santa Isabel, co fin de pois aproveitar pois os recursos existentes pois a nivel de vestiarios, non? E tamén pois que a Consellería de Educación xunto ca de Deportes pois traballen conxuntamente na promoción desta práctica deportiva co fin de desenvolver unha escola deportiva de squash en Santiago. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, Gonzalo. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu simplemente para explicar o sentido do voto do noso grupo, que evidentemente vai a ser positivo. Como comentaba Gonzalo, pois tivemos a oportunidade de reunirnos todos os grupos desta corporación con Borja e todos coincidíamos na necesidade de que en Santiago pois houvese algún tipo de instalación pública para a práctica dos squash, non? Eu creo que hai toda unha serie de deficiencias, non? E de necesidades pois que son urxentes en materia deportiva en Santiago, desde unha nova piscina, un novo acondicionamento da cuberta da piscina do SAR, pistas públicas de tenis tamén cubertas, e unha delas das reivindicacións históricas pois é esta dunhas pistas de squash. Como comenta o Partido Socialista na súa moción, certamente entraría dentro dunha lógica que puderan estar integradas dentro do propio espacio das pistas de pádel que se fixeron no seu día e que actualmente están xestionadas pola propia Xade. En calquera caso, creemos que de xustiza dar cumprimento a esta demanda e que a capital de Galiza pois tamén siga sendo unha referencia non só con deportistas de élite no ámbito do squash, sino tamén con un fomento da práctica, sobre todo en categorías infantís, xuvenís, inferiores e deporte amateur, e para iso é imprescindible que existan pistas públicas, non?
Moitas gracias por parte do Partido Popular. María. Grazas, alcalde, boa tarde. Cando ocupei a Concellería de Deportes, o certo que xa tiven a oportunidade de escoitar as peticións e inquietudes que nos trasladou o outro día a todos Borja Golán. Na liña que tiñamos diseñado naquel momento a medio prazo, que era de optimizar os espazos baleiros do Estadio de San Lázaro e destinalos á práctica de deportes máis ou menos minoritarios ou que non contasen con infraestructura na cidade, pois puxémonos á súa disposición e inmediatamente lle ofertamos a opción de ocupar un espazo no estadio. Aceptou no moi bo grado, pero finalmente, despois de comprobar e facer os estudos correspondentes, pois ningún local cumpría coa necesaria altura. Xa non tivemos máis opcións de axudarlle, así que parecenos unha boa iniciativa, a ver se con esta e algunha outra máis cedo que tarde, imos reactivando algo a área de deportes do Concello, que na miña humilde opinión precisa un pouquiño máis de dedicación, máis nada, grazas. Diante da ausencia de Rafa, que está representando o Concello nun acto da Federación, únicamente indicar que o noso voto vai a ser favorable. Todos somos conscientes de que o deporte de raqueta, nomeadamente os squash, ten un déficit de infraestructuras para poder practicalo. En estes momentos na cidade tamén somos conscientes de outros déficits que se nos teñen trasladado dende a propia Federación de tenis, que a pesar de que hai unhas pistas, estas pois encontranse bastante deterioradas, e outro tipo de deportes. Eu sí que coincido con Rubén que quizáis máis alá de outros proxectos máis ambiciosos que se poden desenvolver, como a cidade da raqueta, onde podas de alguma maneira integrar clubs que nestes momentos son de élite, como pode ser o Arteal, coa Federación de Tenis, ca práctica do pádel e tamén o squash. Quizáis a curto medio prazo o máis razonable sexa aproveitar o que é a xestión das pistas existentes próximas ao multiusos e ca licitación da xestión desas pistas e introducir nas melloras ou mellor algunha construcción de algunha pista de squash. O máis viable en estes momentos a curto prazo. Nos vamos a votar un pouco con esa acotación a favor da moción e tampouco sin renunciar a outro tipo de proxecto que se poda poñer en marcha no futuro na cidade. Esta visión tamén foi compartida no seu momento con Noa en conversa e está falada, así que nos vamos a votar a favor da moción. Gonzalo, algo que queras engadir? Pois enténdese que por unanimidade pasaríamos a seguinte moción que do Partido Popular para a implantación da gratuidade no transporte urbano de Santiago de Compostela para as persoas menores de 18. Cal? Sí, teñen razón. Pois, Goretti, disculpa. Non. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego pensamos que nada mellor se pode facer en determinadas causas, neste caso en darlle visibilidade ao colectivo LGBTI e máis ás diversidade sexual, que coller e facer cuestións que levan moi pouquiño, realmente moi pouquiño traballo, unha cuestión económicamente prácticamente mínima, que simplemente se basean en ter vontade política de facer neste caso, de trasladarlle ao conxunto da cidadanía de Santiago de Compostela e ao conxunto, porque tamén da sociedade galega e non só, que a visita, facer referencia a que, neste caso o lesbianismo, pero senón as relacións diferentes ao que as relacións heterosexuais, que existen e existiron históricamente, que teñen unha tradición histórica e que era algo absolutamente normal, que é algo absolutamente normal tamén na actualidade. É certo que pode ser que por episodios recentes todo o mundo teñamos na cabeza moita sensibilidade a este respecto, mas non só temos que ter en conta eses episodios recentes a nivel internacional, senón tamén episodios ben recentes, en febreiro, nin máis nin menos,
testemunhos de agresións importantes a persoas deste colectivo, neste caso a un dos membros dun matrimonio gay nesta mesma cidade. Hai casos non o suficientemente importantes como para facer un esforzo colectivo en que supoño que máis ou menos o que solicitamos aquí, que é instalar unha placa nesta rúa da Moeda Vella, onde existen diferentes testemunhas de que viviron unha parella de mulleres hai xa moitos séculos, no século XIII, facer iso na súa memoria, máis que isto, que supoño que se aprobará por unanimidade, como ten lógica, que vai acompañado de facelo dunha maneira en que se faga un chamamento ao conxunto da sociedade, que non sexa algo, moitas veces como facemos, restrito do gueto de que veñan os colectivos e non máis, senón que sexa un acto público, con presenza de todos os grupos políticos, con presenza de representacións do asociacionismo da cidade no seu conxunto, por suposto tamén do colectivo LGBTI, e que se faga dunha maneira o máis rápida posible, que non pasen meses e meses e ao final isto que se quite para calquera día, que sexa algo, en certa maneira xa digo que non ten moito problema, é unha cuestión de vontade política, mas son con estas cuestións concretas coas que nós pensamos que podemos transmitir esa normalidade e esa visibilidade, porque é evidente que aquilo que non se ve, do que non se fala, non existe, e aquí neste caso ademais xuntamos varias cousas, visibilizar unha relación, neste caso, entre dúas mulleres, algo que poucas veces se fai visível, é certo, e ao mesmo tempo que podemos aproveitar para condenar esas agresións homófobas, tanto no caso desta cidade e deste concello, como en xeral a nivel internacional, e a necesidade de camiñar por un mundo ben distinto a este. Moitas gracias, Goretti. Mila. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde outra vez. Adianto xa que o Grupo Municipal Socialista vai votar a favor desta moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, pero non me resisto, cando leín a moción, non me resisto a lembrar e compartilo con todos vostedes e dar algún detalle do roteiro ao que asistín cun grupo de persoas guiadas por Carlos Callón, autor da publicación Amigos e Sodomitas, a configuración da homosexualidade na Idade Media, de onde se extrae o anaco da cantiga a que fai referencia a Sancha e María nesta moción, que hai un anaquiño aí pequeno. E lembro que cando chegamos á Rúa da Moeda Vella, rúa que conserva o nome dende o medievo, escoitamos a historia de Sancha e María, dúas mulleres que tiñan unha relación lésbica e que vivían ali. Nunha rúa que aínda non está moi claro, sospeítase que era o lugar onde se exercía a prostitución na cidade medieval. De feito, consérvase un documento do século XVI onde se reúne o pleno do Concello de Santiago de Compostela para buscar unha casa, para buscar unha solución ao tema da prostitución que se viña exercendo para aloxala así fora das murallas. Incluso recordo en aquel roteiro que en algún momento do relato se fixo a apunte de se algún día aquela casa tería algo que identificase o que ali aconteceu, e vela aquí a oportunidade. Dende o Grupo Municipal Socialista creemos que son moi positivas as iniciativas onde se reforce a visibilidade LGTBI, onde se reivindique ir en contra do odio á diversidade sexual, sobre todo neste momento onde, unha vez máis, temos que suliñar o repunte das agresións a estes colectivos. Do mesmo xeito, a difusión do legado das cantigas como parte do noso histórico da literatura, achegándonos un pouco máis á vida da nosa cidade na época do medievo, tamén nos parece acaído. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, Mila, por parte do Partido Popular. Señor Brunet. Grazas, señor alcalde. Señora San Martín, o Grupo Popular vai se abster toda vez que temos certas dúbidas a respecto da oportunidade da súa moción. Nós non temos dúbidas sobre a oportunidade de insistir na prohibición de calquera discriminación por razón de sexo ou de xénero, e non temos dúbidas tampouco sobre a oportunidade de difundir as cantigas medievais, difusión que podería facerse mediante unha reformulación seria do mapa literario. No entanto, a moción suscítanos algunhas dúbidas. En primeiro lugar, hei de confesar que cando a lín, o que se me viu a cabeza foi Gilda, a película Gilda. Digo Gilda porque Gilda foi
foi para millóns de persoas unha magnífica representación do que era unha relación, unha atracción sexual entre un home e unha muller, Glenn Ford e Rita Hayworth. Non entanto, hai xente moi razonable, xente perspicaz e xente clarividente que entende que Gilda é unha obra de referencia do cine homosexual. Que quero dicir con isto? Bueno, pois que quero dicir que a recepción e interpretación da obra artística, da obra cinematográfica ou da obra literaria é libre. É certo que hai estudosos da literatura, pois que pola súa formación teñen unhas ferramentas intelectuais, unhas ferramentas epistemolóxicas que lles permiten ir na interpretación da obra moito máis alá do que vai a xente do común, pero tamén é certo aquilo que advertía Cela, non? Cela contaba nunha ocasión a historia de que ela asistira a unha tesi doutoral sobre a súa obra e que quedara abraiado ao escoitar pois ao defensor da tesi pois unha serie de ideas sobre a propia obra de Cela que Cela realmente como autor descoñecía. Con isto quero insistir na idea de que a interpretación da obra literaria é libre. É evidente pois que a señora San Martín ou a señora Castro pois son libres de interpretar que na cantiga de Vázquez de Talaveira hai unha referencia explícita a unha relación lésbica, pero tamén teñen que entender que hai outros estudiosos da literatura, estudiosos moi acreditados e con publicacións que non ven tan clara a existencia desa relación lésbica. É dicir, cada quen interpreta a obra libremente, pero precisamente por eso, porque a interpretación dunha obra literaria debe de ser libre, non deben existir interpretacións oficiais ou interpretacións de Estado. A marxe da veracidade ou da verosimilitude desa relación lésbica, o recoñecemento política desa suposta relación vese tamén ensombrecido por dúas cuestións. En primeiro lugar, estamos a falar dunha cantiga de escarne e de maldecir, dunha cantiga de máis de asunto persoal, e unha cousa é valorar en termos literarios unha cantiga de escarne e de maldecir dende unha posición persoal ou académica e outra moi distinta é transformar a valoración literaria en valoración política. Isto é, non nos parece como moi oportuno valorar en termos de exemplaridade social ou política dentro dunha corporación municipal unha sátira que supuso no seu momento unha intromisión ilesítima na vida de dúas mulleres. Valorar como exemplar en termos políticos ou sociais esta cantiga é ofrecer unha mensaxe cuestionable a de que a intromisión ilesítima na vida privada das mulleres é algo aceptable ou plausible. En segundo lugar, estamos a falar dunha cantiga de escarne e maldicir de aire, pois hai que decirlo, un tanto machista, no que o autor califica como leve a unha soldadeira, leve que pode significar, según os estudiosos, tonta. Tampouco nos parece oportuno valorar como exemplar e ofrecerlle as novas xeracións como referencia unha cantiga na que a muller aparece vinculada ao adxetivo leve. Non fagamos das valoracións literarias valoracións políticas. En definitiva, que a vista destas obxeccións e a vista tamén de que o Grupo Popular entende que está perfectamente normalizada a vivencia máis plural da sexualidade, o Grupo Popular vai xa estar. Nada máis e grazas. Moitas gracias, señor Brunete. Concha, a túa quenda. Boa tarde de novo. O Grupo de Compostela Aberta aproba ou apoia a moción presentada polo BNG e de ser aprobada, impulsaremos as accións necesarias para instalar o antes posible unha placa conmemorativa na Rúa da Moeda Vella, porque recuperar a historia de Sancha e María Leva serve para visibilizar formas diversas de vivir o amor e a sexualidade, para recoñecer o legado literario das cantigas medievais e tamén para ser conscientes que os camiños do respeto, do recoñecemento e a aceptación da diversidade sexual ao longo do tempo ten avances e retrocesos. Da tolerancia que se vivía na Edade Media pasamos ao ocultamento, condea e criminalización que se viviu a partir do século XV e XVI. E hoxe en día, no século XXI, temos obriga de avanzar no recoñecemento de dereitos, como reivindicaremos na moción que presentaremos máis adiante a prol da igualdade efectiva do colectivo LGTBI. Por eso que nos aprobaremos ou apoiaremos esta moción e faremos o posible porque canto antes teñamos unha placa conmemorativa e un acto institucional e compartido cos colectivos e ca cidadanía compostelá en recoñecemento da historia de Sancha e María Leva. Gracias, Concha. Ben, quero agradecer antes de máis nada o apoio do Grupo Socialista e do Grupo de Compostela Aberta. Penso que é un erro, tamén quero dicilo así, por parte do Partido Popular, esta abstención, non? Quero, vamos, na medida do que poida servir, non? Para a reflexión, comentar que cando traemos aquí esta proposta está baseada non únicamente no que pensa unha persoa, non? Aquí citouse, é certo, unha persoa como Carlos Callón que estudou, non? Estes casos máis o
todos os especialistas, aínda que, vamos, ou a inmensa maioría dos especialistas, non, acreditan en que houbo, non, esa relación, aínda que teñan, pois, iso, algunha dúbida a respecto, non, de algunhas cuestións da vida privada, por suposto, en que non imos entrar nestes momentos, non, destas dúas mulleres, tanto unha persoa como Carlos Paulo Martínez Pereiro, unha persoa, vamos, de máis que acreditada solvencia, non, da Universidade da Coruña, como persoas da Universidade de Santiago, Xosé Antonio Soutocabo, ben ligado a esta cidade, Isabel Morán, con distintas cuestións onde falan xustamente, ademais, de que non é a única referencia que hai, senón que hai varias, non? É certo que parte dunha cantiga de escarnio e maldicer, é certo que entra, non, no que se refire á vida privada, non? Mais tamén é verdade que desde algunhas perspectivas, non, nos defendemos que, pois, a vida privada moitas veces non debe facerse pública, neste caso, non, acaba facéndose pública por unha cuestión que é lóxico que na altura, non, pois causase ou integrase as cantigas de escarnio e maldicer, mais que desde a perspectiva actual, non, debemos recuperala. Esa recuperación, ademais, eu penso que axuda, non, contribúe a facer, pois, iso máis normal, unha relación que está cantada de verdade, non, que aparece, non, nos textos das cantigas de escarnio e que pode servir, como ben comentaba Mila, a facer tamén coñecemento, a dar coñecemento do que son as cantigas de escarnio e da importancia que tiveron na súa época. Así que podemos unir as dúas cousas, non? Coñecemento da literatura, coñecemento destas cantigas e aproveitar para algo que sí se sabe nestes casos e é que ali, pois, viviron, non, estas dúas mulleres, non? Eu penso que é vamos, non podo máis que lamentar que esta cuestión non sexa, como eu dicía inicialmente, que pensaba que ia ser feita por unanimidade, e creo que pagaba ben a pena, non, que todo o mundo non o apoiara, non? Gracias, Goretti. Mila, nada. Brunete. Simplemente reiterar, digamos, o noso respeto e a nosa defensa dos dereitos das persoas do colectivo LGTBI frente a calquera tipo de agresión, pero sen querer entrar nun debate filolóxico, sigo que lle quero decir á compañeira San Martín que non debimos ler o mesmo libro da señora Morán ou do señor Souto, porque eles literalmente deixan, o sea, decir, non confirman en ningún caso a interpretación que fai o señor Callón. Vaya por delante que eu teño do señor Callón as mellores referencias profesionais como docentes, pero o que está claro é que esa é unha interpretación que fai, bueno, pois con todo o rigor que el queira o señor Callón, pero que é unha interpretación, e nos entendemos que a interpretación da obra artística é libre e que non se deben consagrar interpretacións oficiais, nada máis. Señor secretario. Bien, votos a favor desta moción presentada polo BNG, gracias. 13, votos en contra, abstencións, gracias. 9. Pasaríamos ahora sí a moción do Partido Popular sobre a implantación de gratuidade no transporte urbano de Santiago de Compostela para menores de 18 anos. Hai unha emenda do BNG que teñen que clarexar se aceptan ou non aceptan no debate. Moitas gracias, señor alcalde. A iniciativa que traemos a este pleno trata de complementar e tamén reforzar unha iniciativa que entendemos positiva e que foi abordada polo Goberno galego como unha medida social destinada a un sector da poboación de gran trascendencia como é a infancia e a mocidade. A través dela promóvese o uso do transporte público, a súa accesibilidade e facelo cada vez máis competitivo frente ao vehículo privado. Tamén se axuda a economía das familias con nenos e nenas ao sumarse ás bonificacións existentes, como é sabido o Plan de Transporte Metropolitano que a Xunta de Galicia financia nun 80% e os concellos nun 20%, supón aforros superiores aos 600 euros anuais e a bonificación e tamén pode millorarse a través da bonificación adicional ás familias numerosas que reduce o prezo entre un 20 e un 50%. E por último, tamén esta medida, estamos seguros, vai contribuir a educar a infancia e a mocidade no uso de transporte colectivo. A Xunta destina un investimento anual de 2 millóns de euros para beneficiar, ten previsto facer esa achega para beneficiar, segundo as estimacións do Goberno galego, a uns 250.000 menores de 18 anos que serán os beneficiarios desta medida nos vindeiros meses. Unha axuda que será relevante para os menores de ensinanzas non obrigatorias, onde o transporte escolar non é gratuito. Deste xeito, amplíase agora ata os 18 anos a gratuidade nos desplazamentos aos centros educativos e se estende a gratuidade do transporte noutros desplazamentos habituais para ese colectivo. Segundo as previsións que manexa a Xunta de Galicia, no próximo mes de setembro poderá estar implantado o mecanismo, a ferramenta para distribuir estas tarxetas metropolitanas e para activar esta bonificación social. Por iso, dende o Grupo Municipal Popular,
formulamos esta proposta para incrementar o efecto desta medida xeral para o transporte interurbano metropolitano de Galicia cunha proposta no ámbito do noso Concello, no ámbito municipal. O Concello de Santiago é a administración competente no transporte urbano, polo que o seu interese debe ser a promoción do transporte público e a millora das condicións sociais entre a veciñanza, tarefa na que se enmarca e resulta aceitada, na nosa opinión, a aplicación dunha medida social como esta. O noso Concello pode amplificar o efecto desta medida da Xunta de Galicia estendendo a toda a mocidade no ámbito do transporte urbano para que a gratuidade sexa completa e plena para toda a veciñanza menor dos 18 anos. Deste xeito evitaremos os desaxustes que se podan provocar na comparación entre as viaxes dende os concellos limítrofes ao centro de Santiago coas propias viaxes no interior da cidade. Porque coa proposta do Goberno galego prevista para o mes de setembro para o transporte metropolitano, se unha persoa menor viaxa dende Teo ata Alameda, paga 0,85 euros, en canto entre en vigor esta medida, lóxicamente pagará 0 euros, mentras que no ámbito do transporte urbano municipal de non adoptar ninguna medida, unha persoa menor de 18 anos, que sexa estudante, por exemplo, para ir, por exemplo, dende Santa Marta ata a Praza de Galicia, vai seguir pagando 0,40 euros de non aplicar esta medida. Por iso, a nosa proposta é complementar e amplificar ese esforzo do Goberno galego no transporte metropolitano, adoptando o acordo de implantar esa mesma medida de gratuidade para menores de 18 anos no transporte urbano da nosa cidade, unificando as condicións para as viaxes metropolitanas desde os concellos dos arredores e urbanas as que se realizan no interior do termo municipal. Estamos convencidos de que é unha proposta que suma oportunidades, suma comodidade, suma ensinanza e suma beneficios para un importante segmento da poboación a cambio dunha achega municipal que consideramos perfectamente asumible e de grande rendabilidade social. Por iso confiamos en que a proposta obterá o apoio maioritario desta corporación. En relación coa emenda presentada polo BNG, emenda de adición, nos consideramos que é unha emenda que complementa e millora sinceramente a proposta inicial nosa. Tamén nos tiñamos o noso programa nas municipais incluída esa posibilidade de facer gratuito o servizo de autobús para as persoas cesadas na cidade que sexan desempregadas de longa duración para aquelas inferiores, con ingresos inferiores ao salario mínimo interprofesional e para que as que carezan de fonte de ingresos e, polo tanto, creemos que o engadido aportado polo BNG millora a nosa moción e, polo tanto, pois estamos de acordo en incluir esa emenda de adición. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias, Agustín. Rubén Cela, a súa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Realmente a intención non era exactamente a literalidade así, e, por lo tanto, asumimos a emenda tal e como estaba posta, non? Realmente, vamos a ver, eu creo que o que está pendente neste Concello é dar un debate a fondo sobre o modelo de transporte público e sobre o modelo de bonificacións que hai, non? Por que digo isto? Porque vamos a dar por suposto que hoxe aprobamos que os menores de 18 anos non teñen que pagar, non? Estaríamos nun Concello onde os menores de 18 anos con independencia das súas rentas ou das súas familias non teñen que pagar e os maiores de 65 anos con independencia das súas rentas non teñen que pagar, non? E en cambio un rapaz de 20 anos que está no paro ten que pagar, non? Entón, eu creo que o que está pendente é unha revisión a fondo de cal ten que ser o modelo de bonificacións globais que hai neste Concello respecto ao transporte público. A proposta que facíamos nós iba un pouco nesa dirección, non? Eu creo que hai que bonificar e que, por lo tanto, ten que haber prezos públicos gratuitos ou bonificados para aquelas familias, para aquelas persoas que teñen unhas situacións pois máis complexas, non? E iso ten que ver ca renta, ten que ver ca situación sociolaboral e ten que ver con outro tipo de casuísticas, non só exclusivamente por unha cuestión de idade, non? Entón, nese sentido, pois, plantexábamos un pouco esa emenda no sentido de que houbera un criterio non exclusivamente, como decía, pois de idade, sino atendendo a outro tipo de cuestións como pode ser parados de longa duración, aquelas persoas pois que teñen ingresos inferiores ao salario mínimo interprofesional ou directamente que carecen de ingresos, non? Con todo, eu creo que ese debate está pendente. Eu entendo que é complexo,
pero creo que habría que abordarlo conjuntamente, ¿no? Gracias, Rubén. Paco, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Bueno, nos damos a benvida a esta proposta do Partido Popular porque é absolutamente coincidente cunha alegación que fixo o noso grupo municipal do PSG-PSOE o anteproxecto de orzamentos de Compostela Aberta. Foi unha das 31 que fixemos, non foi aceptada, efectuosamente nos aceptaron unha e media, pero o que sí gustaríame decir nese sentido é dende o máis absoluto respecto ao dereito que cada grupo municipal ten de presentar as propostas que entenda oportunas no momento máis axeitado para eles e, polo tanto, sen ningún tipo de mala fe. Sí que quero decir que atopamos que mágoa que cando, se non lembro mal, o Partido Popular presentou 3 alegacións durante o proceso de negociación dos orzamentos, e mágoa que non presentar esta como cuarta, porque é probable que, sendo 2 os grupos que presentaban esta proposta, pois Compostela Aberta tivera aceptada e presentada como proxecto ao pleno de orzamentos, ou ben podería ter saído adiante pois no mesmo pleno de orzamentos, non? Nos o que pensamos é que traela neste momento pois ten un certo nivel de extemporaneidade. Extemporaneidade porque, claro, vai ser preciso un estudo por unha banda dos técnicos de TUSA, vai ser preciso un informe de intervención previo para que poda ser aprobado e, polo tanto, poda ser incorporado a este pleno, non? Polo tanto, insistimos que, estando de acordo, porque coincide co que nos presentamos, se non lembro mal, no mes de febreiro, por outra banda, pois é mágoa, precisamente, esa extemporaneidade. Grazas. Jorge Duarte. Bueno, entendemos que, tal e como decía Rubén, o debate das tarifas do transporte público na cidade é totalmente necesario. Este goberno leva analizando como introducir esas cláusulas, tal como decía Rubén, nesta cidade os xubilados, da igual a súa renta, poden viaxar sin ter en conta, e creemos que é algo que non é objetivo. Vimos dun debate no que aprobamos a renda social e pusemos a renda básica cidadá e pusemos sobre a mesa os datos da pobreza nesta cidade. Hai unha inversión, hai unha dotación orzamentaria de 1.200.000 euros para combatir, para axudar a xente que está en situación de pobreza. Entendemos que calquer decisión tarifaria terá que ir sempre vinculada ás condicións económicas do beneficiario. Eso é un debate que é imprescindible, pero que ten que ir sempre vinculada á renta do beneficiario. Por lo tanto, na actualidade, a revisión de tarifas este goberno plantexa para inicios do ano que ven, unha vez que finalice a concesión actual do transporte público. Nesa revisión estamos traballando, facendo un traballo de integrar todas as propostas da Consellería de Concha para poder integrar as axudas ás persoas con maior necesidade e creemos que é necesario, tal como decía Rubén, tanto para as persoas máis maiores que ahora mismo podría viaxar calquera, creemos que tampouco é oportuno que todos os menores de 18 anos sin ter en conta a renta podan viaxar. De todas formas, é un traballo no cal estamos na actualidade de redefinición das tarifas. Creemos que é imprescindible que haxa unha cláusula que atenda as condicións de renta e, polo tanto, dentro dese novo traballo será unha das cuestións que hai que estudar se teñen que ser todos os menores de 18 anos ou nos creemos que debería de haber algunha condición de cláusulas de necesidade económica para poder acceder a ese bono. Agustín, algo que engadir? Simplemente dúas cuestións en canto á oportunidade, a parte da decisión soberana do noso grupo de presentar as mocións cando considera axeitado. Obviamente o que pretendemos é homoxenizar o funcionamento do transporte urbano tendo en conta esa noticia, ese expediente, esa actuación por parte da Xunta de Galicia que vai dedicar parte dos recursos adicionais cos que conta a nosa comunidade autónoma como consecuencia do cumprimento do déficit para artellar esta medida que non solamente é unha medida que ten razóns de índole económica, sino tamén razóns ao respecto de acadar ese obxectivo de que as novas xeracións utilicen máis o transporte público. Respecto da cuestión da renda, simplemente suliñar que penso que pode ser complicado
limitar esa cuestión para o uso destas tarxetas para os menores de 18 anos, pero probablemente o que sí que se podería planificar, e lóxicamente sería unha cuestión a decidir por parte do grupo de goberno dentro desa implantación, a limitación do número de viaxes a esas persoas. Algo que engadir, Rubén? Rubén. Non, perdón, porque, a ver, a culpa é nosa por unha confusión. A ver, o espírito cando fixemos a emenda non era exactamente de adición, pero en calquera caso, vamos a ver, a nos podería valer o tema dos 18 se houvese algún filtro no sentido que falábamos do tema das rentas, igual que maiores de 65. A cuestión técnica, eu creo que agora mesmo hai solucións técnicas para salvar estas cuestións, non? E acabamos de ver en temas como tan fáciles non, pero vémoslo en temas como incluso no tema da farmacia ou noutro tipo de cuestións onde se poden cruzar perfectamente os datos fiscais cos datos sociosanitarios ou con outro tipo de cuestións, non? Entonces, si se tivese en conta eso, pues a nos parecería correcto. Paco. Non, moi brevemente, solamente para decir dúas cousas. A primeira, que dende logo o respeto ao dereito de decidir, o momento e a oportunidade absoluto. E o segundo, decir que nos parece ben o tema do debate ao respecto de incorporar ou non a cuestión da renda para este tipo de axudas, porque tamén temos que ter en conta os custes de transacción e os custes de tramitación. Non sexa que, para evitar determinadas cuestións, esteamos incorrendo en máis custes do que debería ser. Por lo tanto, nos sí que parece nos axeitada a proposta de entrar nun debate e dun estudo ao respecto. Que non me queda claro que imos votar despois de todo este debate. O digo simplemente porque o alcalde clarifique ao final. No, facemos unha cousa. Remata Jorge e logo... No, digo as intervencións e logo clarificades vos. Eu prefiro, sin que me mire mal o concelleiro, que clarifique o alcalde, por favor. Moi ben, pero de todas maneiras tes unha segunda intervención, Jorge. Nos entendemos que a postura que plantea a moción do Partido Popular para nós non entra nas nosas políticas de tarifas de transporte público, porque entendemos que sempre teñen que estar vinculadas á renta e, polo tanto, non estamos a favor desa postura de bonificar a todos os menores de 18 anos. Si estaríamos a favor da emenda do punto segundo que introduce o BNG. Polo tanto, é unha situación na que realmente é complicado e para nós de recordar que ten que ser aceptado por lo propoñente. O sea, a emenda do BNG ten que ser aceptada por lo propoñente. O sea, por tanto... Alcalde, se me permite unha cuestión... Vale a retirar a emenda, non? Sí. Digo, a ver, eu gustame facer as cousas con seriedade e pido disculpas porque non estaba ben plantexada no enunciado a emenda, e en aras de dar este debate con toda a seriedade que creo que require, creo que é máis procedente que retiremos a emenda, hai a moción do Partido Popular e debatimos e consideramos sobre a propia moción do Partido Popular. Vale, moi ben. Pero acaba a intervención. Claro, estabas acabando a intervención. Vale, entendemos, polo tanto, que para nós non podemos apoiar a proposta do Partido Popular e que sí que nos comprometemos a traer o debate de tarifas a este pleno no cal podamos decidir entre todos cales son aquelas persoas que realmente necesitan ese compromiso político e económico por parte do Concello, que creemos que sempre ten que estar a favor das persoas máis necesitadas e non debe de estar a favor de subvención universais sin ter en conta as rentas de cada unha das persoas. Muy bien. Entonces, retirando a emenda ao BNG, sometes a votación, salimos da cuestión dilemática de interpretación e sometes a votación a emenda presentada polo PP tal e como está. A moción. Que si no, perdona, a moción, si non tería que aceptar en todo sí, no, tal como está. Presentada polo BNG, tal como está. Bueno, pues, votos a favor da emenda presentada polo Grupo Popular, votos a favor. Da moción, perdón, moción. Gracias, 9. Votos en contra. Gracias, 8.
Abstencións, gracias 5. Seguiríamos logo ca moción, en este caso, do Partido Popular tamén, sobre o acondicionamento da bella escola unitaria de Amio. Quen fai defensa? María Antón. Grazas, alcalde. Bueno, pois non vou a consumir tempo lendo a moción porque xa teñen todos vostedes, ademais a mellor faime falta para máis adiante. Así que entrando directamente no tema, instamos o Pleno Municipal para que inste o correspondente órgano de goberno a que leve a cabo o acondicionamento e mellora da antigua escola unitaria de Amio, na Rúa do Picón, a beira do parque infantil, aproveitando para retirar o escudo preconstitucional existente, procedendo ao peche de acceso á escaleira metálica ali existente, porque supón un perigo, porque como todos vostedes saben, esta edificación está sendo utilizada como sede dunha asociación deportiva. Entón, bueno, pues para mellorar a cidadanía esas instalacións, é por iso que tenemos esta moción. Moitas gracias, María Antón. Goretti. Ben, comezo anunciando o voto positivo do BNG a esta moción do Partido Popular. De todas as maneiras, quero facer dúas consideracións, non? Unha primeira é sobre a exposición de motivos, en que moitas veces pois que non nos detemos, non? Na exposición de motivos falase de que foron pechando as escolas e que a escola de Amio non foi allea a esta tendencia, e claro, as escolas non pechan soas, nin pechan porque sí, non? Senón que hai quen toma a decisión de facelo e hai responsabilidades políticas en que se pechen, non? Poderíamos falar diso, non? E de a exposición dos distintos grupos políticos a respecto diso. O certo é que desde o BNG sempre acreditamos nas escolas unitarias como centros con sistemas pedagóxicos avanzados, de participación comunitaria, realmente que teñen relación co medio, que poñen en valor o noso patrimonio, que fomentan as relacións interxeracionais, que vertebran o territorio e que ademais axudan á cohesión social, non? Así que desde esa perspectiva non son moi importantes e para nós o mellor sería que non tivesen que pechar, que non fosen forzadas por decisións políticas, non, a pechar no seu momento, a ir pechando paulatinamente, non? Agora, unha vez pechadas, é verdade que o que non se poden é deixar abandonadas e que o lóxico é que contribúan a dar servizo á parroquia como lugar, pois iso de convivencia, de comunicación, que presten, pois, diferentes servizos, así que por iso apoiamos esta moción e, por suposto, que nos felicitamos de maneira especial, non, pola inclusión de que se aproveite para retirar o escudo preconstitucional existente, non? Gracias, Goretti. Gonzalo. O voto do Grupo Municipal Socialista tamén vai ser favorable pois, a esta moción e tamén dicir sobre todo que se trate con a maior das urxencias o tema da escala metálica nesta próxima área de xogos e tamén dicir pois, que no pasado mes de abril nos presentamos unha proposición tamén para os veciños e veciñas de Amio e San Lázaro, onde había tamén outro tipo de actuacións que eles consideraban casi de máis urxencia que en sí pois o da escola unitaria, non? Pero de todos os xeitos sí que o voto vai ser favorable, pois é que se teña tamén en conta. Gracias. Moitas gracias, Gonzalo. Jorge. Ben, para nós é unha proposta que realmente é necesario levar adiante. Xa non entro na simboloxía que ten o edificio, pero sí entendemos que é necesario. As mesmas conversas que tuvemos ca veciñanza non era das prioritarias, pero entendemos que é unha obra que pode axustarse perfectamente como inversión para ser acometida con remanentes e dentro deso pois traballaremos na opción de poderla realizar este ano. Moitas grazas. Algo a engadir, María? Nada, pois simplemente agradecer a todos os grupos o seu apoio a esta moción. Por unanimidade, señor secretario, pasaríamos a seguinte moción que é do Partido Socialista para que o Concello habilite un espazo municipal de traballo en encontro de xornalistas e outros profesionais vencellados. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. O primeiro de todo pois sería saudar e dar as grazas aos representantes da Asociación de Periodistas de Santiago de Compostela pola súa presenza neste pleno.
Precisamente esta Asociación de Periodistas de Santiago de Compostela presentou xa lá polo ano 93 a Xunta de Galicia a idea de crear un club internacional de prensa que poidera servir de espazo de traballo a profesionais de dentro e de fora da cidade para facilitar a difusión da imaxe compostelana e galega no resto do mundo. A idea pois pegou e polo tanto o centro foi aberto, pero como un órgano do goberno galego adscrito ao Departamento de Comunicación. O centro converteuse polo tanto nun órgano de acción gubernamental e despois de algúns anos o devandito centro pechou. Polo tanto, nos entendemos que ha caído que a día de hoxe, como este servicio está vacante e dada a importancia da contribución do xornalismo á vida cultural, particularmente a da nosa cidade, a Asociación de Periodistas de Santiago de Compostela propuso que se estruturara un centro semellante cos obxectivos profesionais que tiña na súa primeira proposta para que se volva a abrir en Santiago de Compostela. Baixo, obviamente, a coordinación e a xestión desa asociación. Este centro sería pois, un auténtico meeting point, un lugar de encontro, polo tanto, para xornalistas galegos de todo o mundo que a cotío visitan claramente a nosa cidade. Isto permitiría facilitar o traballo dos xornalistas foráneos para o mellor desenvolvemento das súas labores profesionais. Estamos falando de transmisións informativas, edicións digitais, preproduccións televisivas, facilitación de contactos, orientacións, prácticas, colaboracións cos sectores institucionais, hosteleiros, asociacións de veciños. O Centro de Prensa de Compostela podería tamén estar aberto, obviamente, eses colectivos cidadáns, organizacións gremiais, sindicatos, partidos políticos, que requeriran un lugar neutral onde difundir as súas mensaxes, rodas de prensas, comunicados e, ademais, ter o apoio precisamente duns profesionais do eido da comunicación. Concordamos absolutamente con a Asociación de Periodistas de Santiago de Compostela en considerar que a nosa cidade merece un centro destas características. Podemos plantexar que outras asociacións de xornalistas en España xa reciben dende hai tempo ese apoio dos seus respectivos organismos locais, ben provinciais ou tamén autonómicos, proporcionándolles locais para as súas sedes e centros de difusión do labor xornalístico e cultural, retroalimentándose ambas partes desta infraestructura de alto contido social, como poderían ser Madrid, Barcelona, A Coruña ou Granada, por poñer uns exemplos. Polo tanto, a nosa proposta a este pleno é que o Concello habilite un espazo municipal de traballo e encontro de xornalistas e outros profesionais vencellados. Moitas grazas. Disculpa, Paco, que hai tamén unha emenda do Partido Popular que non sei se tiveches oportunidade de ler, un pouco para fixar a posición antes de que se dé o debate. Con respecto ao tema da emenda que se plantexa, nos non teríamos inconveniente en aceptar o que o punto 1, porque entendemos que podería acotar mellor a nosa proposta e probablemente facilitaría o consenso de todos os grupos que se atopan aquí. Non asumiríamos a segunda porque nos entendemos que o que se pretende precisamente ter un centro de referencia, un centro señeiro da nosa cidade nese sentido e, polo tanto, pois, a verdade é que, ademais, coñecendo claramente como son os espazos dentro do propio Pazo de Raxoi, a verdade é que a petición vai máis alá de ter pois un espazo de espera para os xornalistas que atenden as nosas roldas de prensa. Polo tanto, nos o número 2 non asumiríamos, pero sí, sen problemas, o número 1, na medida en que iso poida facilitar que todos os grupos pois estean de acordo e exista un consenso. O que pasa é que non sei se se pode engadir unha emenda parcialmente, señor secretario. Pregúntolle, quero dicir, sempre que sexa aceptada por quen emendeu. Sí, señor. Moi ben, de acordo. Pois, señor Rubén Cela, a súa quenda. Sí, o que non sei eu exactamente de que vou falar. Non, claro, porque si non sei se o Partido Popular vai aceptar... Por deixar aquí a incerteza, non imos aceptar a admitir o punto 1, pero imos explicar por que engadimos o punto 2 e o punto 3, simplemente. Moi ben, non había problema, pero grazas pola aclaración. En calquera caso, o Grupo Municipal
do Bloque Nacionalista Galego comparte a preocupación do Grupo Socialista e o fondo da petición. Eu creo que aquí, cando menos, estamos varias persoas que no pasado temos feito uso incluso da sala do Clube Internacional de Prensa para dar rodas de prensas de diferentes colectivos sociais, de plataformas de todo tipo, e eu creo que incluso o peche deso motivou incluso tamén a perda dun espazo público ou semipúblico para infinidade de colectivos sociais para poder facer todo tipo de comparecencias públicas nunhas condicións dignas para eles e para os traballadores dos medios públicos e privados. Por lo tanto, a nos parecenos algo razonable e na medida das posibilidades que poida colaborar o Concello de Santiago tamén nos parecería de interese, por lo tanto imos apoiar esta proposta. Con todo, e volvendo un pouco a filosofía do debate anterior, eu creo que outro dos debates que está pendente nesta cidade, eu entendo que isto ten unha casuística específica, pero todos e todas coñecemos infinidade de colectivos moi variopintos que unha das necesidades que teñen son locais e que acuden ao Concello en busca deses locais. Eu creo que hai experiencias boas, regulares e moi boas no Concello de Santiago a ese respecto, pero eu creo que deberíamos pensar a medio e longo prazo na posibilidade de habilitar algún tipo de nave do asociacionismo, máis alá da solución concreta que se busque o tema da Casa da Xuventude, algún tipo de nave do asociacionismo con un modelo parecido que pode haber no edificio Cabes, pero que está moi focalizado os servicios sociais, onde pudera haber unhas sinerxias positivas, onde pudera haber, certamente, salóns de usos múltiples, salas para determinado tipo de actos, onde se poidan optimizar os recursos e optimizar tamén os gastos, e incluso que pudera haber servicios comuns con despachos pequenos, posiblemente incluso compartidos, e que moitos dos colectivos que nos piden espazos públicos que se poidan ofrecer nunhas condicións dignas. Non sería o caso que entendo que un caso particular, específico, que ten unhas necesidades moi concretas, pero, con todo, poño enriba da mesa que eu creo que a futuro esa é unha das instalacións que paga a pena darlle unha volta para Santiago de Compostela, porque, afortunadamente, en Santiago sigue habendo un asociacionismo de base relativamente potente con respecto ao que é a media no resto do país. Podría ser un equipamento con moita utilidade pública. Agustín. Ben, o Grupo Popular, como xa falamos, tiña presentado unha emenda á iniciativa do Grupo Socialista. Fixémolo porque, atendendo ao texto da moción, non víamos clara a necesidade de que o Concello, exclusivamente o Concello, tivera que habilitar e manter un espazo desta natureza se o que se pretendía era un centro de prensa de nova creación. Todos podemos lembrar, e falouse aquí, de que durante moitos anos, desde a celebración do Ano Santo Xacobeo de 1993, existiu un centro internacional de prensa na Avenida da Coruña, aínda que as instalacións se mantiveron por espazo de 17 anos, do 93 a 2010, acabaron por pechar porque no transcurso dese período as circunstancias tiñan mudado e xa non tiña sentido o seu mantemento. Todos e todas somos conscientes de que nos últimos anos na nosa cidade se foron creando moitos lugares aceitados para este fin e os propios adiantos tecnolóxicos permiten que prácticamente desde calquera lugar e mesmo con medios moi limitados se poidan desenvolver moitas das principais tarefas relacionadas coa actividade informativa e de comunicación. Desde o momento do peche daquel Centro Internacional de Prensa a principios do ano 2010 non temos constancia, nós non temos, ao menos, constancia de que ningún colectivo reivindicara cunha mínima insistencia a necesidade da súa reapertura daquel centro, ni siquiera o Partido Socialista, que daquela estaba ao frente do goberno municipal. Podemos estar trabucados. Por iso consideramos que o que agora pretende o Grupo Socialista non é algo semellante a aquilo. E por iso presentamos a nosa emenda. A verdade é que nunha demostración, certo, e o digo con sinceridade, de realismo, porque creemos que de nada sirve facer peticións se logo despois requiren cuestións que probablemente o Concello non poida asumir. E por que engadimos tamén o punto 2 e o punto 3? Porque tamén é certo que nós non somente estamos de acordo e apoiamos esta solicitude da Asociación de Periodistas de Santiago, aos que aproveito para saudar e felicitar pola súa persistencia por permanecer neste pleno a estas altas horas xa da noite, sino que tamén nós estamos preocupados polos compañeiros periodistas que fan o seu traballo neste Concello.
E a verdade é que, precisamente, froito dunha teimuda insistencia do señor Reyes, consentida no seu día polo alcalde, pois aquí perdeuse unha oportunidade de dispor dun espazo que utilizaban de xeito habitual os periodistas e, por tanto, creíamos que era posible aproveitar para facer as dúas cousas, non? Habilitar ese espazo para os periodistas que fan o seguimento do Concello e habilitar tamén un espazo para a Asociación da Prensa, pero en todo caso, nos, insisto, non temos ningún inconvinte en que o acordo quede no punto 1, supoño que entón Compostela Aberta tampouco terá ningún inconvinte, porque pois nos estamos extralimitando, pois engadindo, digamos, unha serie de cautelas que fan que a proposta sexa moitísimo máis viable e probablemente poidamos respostar de xeito real e efectivo a petición dos periodistas que os están aquí. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Teimudo foi, pero non fun eu o único que consentiu, Dito iso, vamos a ver, un pouco por informar, eu xa hai unhos meses recibín a visita da Asociación de Periodistas de Santiago con esta petición da creación dun centro de prensa da cidade. Eu sempre entendín que a solicitud que se facía no dossier era dun centro que tivera unha certa singularidade e que fora mimético a outros centros existentes noutras cidades, sobre todo pola carga simbólica. Claro que en principio pode derivarse de boa vontade por parte do grupo de goberno para facilitalo, non é tan fácil, sobre todo na cidade, no casco histórico, non? Eso polo que non se puido atender a día de hoxe a solicitude e tamén por cuestións que decía Rubén, non é unha cuestión moitas veces de vontade, sino tamén de recursos. Nós non temos ningún problema en votar a favor da moción que emenda do Partido Popular, pero eu tamén digo que iso non se vai a traducir de maneira simultánea en que podemos ter ese centro, porque a resolución queda que o Concello habilita un espazo municipal de traballo e encontro de xornalistas e outros profesionais vencellados e que este lugar sexa aproveitando o patrimonio municipal existente e sen que iso supoña a creación de novas instalacións, incremento de persoal ou dotación de equipamento tecnolóxico por conta da administración local. Atenme esa mosca polo rabo. Díganme donde, como diría outro, claro. É dicir, esa é a cuestión. Agás que aquí haxa unha apostil de Agustín Hernández para quitarlle o seu despacho o señor Paco Reyes, é dicir, e creo que non chegaría, pero bueno, o digo en sentido humorístico, porque como bien que hoxe estaban aquí as paixóns moi elevadas no pleno, que non se me malinterprete. Entón, nós imos a votar a favor, pero eu entendo que a filosofía da Asociación de Periodistas, incluso tamén, eu podo entender a demanda que haxa dos xornalistas que levan a información do Pazo de Raxoi, busca outro modelo de local, outro modelo de local con unha certa singularidade e que sexa referencia para o xornalismo non só da cidade, sino para calquer xornalista a nivel internacional, e iso non é tan doado. Entón, o digo porque non me gusta xerar falsas expectativas, e máis con estas cláusulas de precaución. Nos vamos a votar a favor, tal como está con a situación, pero tamén os informo. Señor Paco Reyes. Sí, no, moi brevemente, simplemente decir que efectivamente no casco histórico é máis complicado. Existen algunhas posibilidades fora do casco histórico. Estou pensando na casa que empregaba a Mancomunidade, que está en Carmen de Abaixo, ou estou pensando, por exemplo, nos antigos locais de Emovisa, non? Dito isto, precisamente para rebaixar un poquito o ton que no seu momento se dixo, eu quero crer, estou convencido de que a intervención do voceiro do Partido Popular non pretendía promover o desafiuzamento do Grupo Municipal do Partido Socialista. O dou por certo. Todo o contrario. Rubén, algo que decir, Rubén? No. Todo o contrario. En primeiro lugar, decir que, creo que sería posible tamén engadir o punto 3 os efectos de que se o Concello é capaz de atopar un emprazamento axeitado para a Asociación da Prensa, pois probablemente
igual a través da Deputación ou da propia Xunta de Galicia se podería solicitar colaboración para o resto das cuestións que non somente son competencia, deben de recaer no ámbito do Concello. En todo caso, podería haber unha solución a este problema. Aquí estamos entrando a ralear como é coñecido, o único grupo municipal que non tuvo a oportunidade de arranxar as súas instalacións nesta nova configuración da nova corporación foi o Grupo Popular, eso é un feito incuestionable, pois podería o Partido Socialista pedir que no espazo que temos agora mesmo podería ser posible que entrara a Asociación da Prensa, mas nós que cederíamos parte do noso espacio, por lo tanto non estaríamos plantexando un desaficamento do Grupo Socialista, sino de nós mesmos. Compartiríamos o espazo, en definitiva, pero en todo caso, volvo a repetir, creo que sería posible engadir o punto 3 para, pois, deixar aberta a posibilidade de máis colaboracións, posto que non debería recaer única e exclusivamente no Concello, entendo eu. Simplemente, con respecto, por nós non hai problema para asumir tamén o punto 3 e, polo tanto, que se poida votar. Non sei se todo o mundo con certas responsabilidades noutras administracións van a aceptalo. Sempre e cando... Señor secretario, por simplificarlle o traballo. O punto 2, sí ou non? O punto 2 non. Non e non force máis, señor secretario, porque... Entón, sería a moción do Partido Socialista ca emenda do punto 1 e do punto 3 da emenda do Partido Popular e entendo que hai consenso, unanimidade, non? Entendo que sí. Moi ben. Pois pasaríamos á moción do PSOE sobre as listas da Garda e peche de camas que afectan a sanidade pública na nosa cidade. Señor Paco Reyes. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Vou tentar de ser breve xa a estas horas da noite, fundamentalmente porque a verdade é que esta moción pois xa se ten convertido nun clásico cando chegan estas épocas do ano. A lo menos recoñezo que para o noso grupo e particularmente para este concelleiro que se dirixe ao pleno neste momento. Bueno, eu penso que existe claramente unas cuestións que están moi relacionadas, moi vencelladas entre ellas e que son de gran importancia tanto para o persoal sanitario e non sanitario como para os doentes, que é o peche de camas, a diminución da actividade dos hospitais no verán, as listas de espera e os contratos de sustitución. Quero simplemente, porque todo o mundo leu xa a nosa moción, o texto da moción, pero sí que me gustaría centrar en algunhas cuestións. O primeiro, hai que decir que na nosa área sanitaria se incrementou a lista de espera estrutural. Teño que decir que se sigue en cumprir o Real Decreto 1039/2011 que obriga a publicar tamén a lista de espera non estrutural e que o Sergas sistemáticamente incumpre non publicando, pero digo que se incrementou a lista de espera estrutural con respecto ao ano anterior. Nos últimos datos teño que decir que son a 31 de decembro de 2015 porque o Sergas decidiu publicar as esperas soamente 2 veces ao ano, antes o facía 4 veces. Teñen neste momento a espera media cirúrxica é de 73,4 días no noso complexo hospitalario, no Sergas é de 70,8. Na nosa área sanitaria se incrementaron os pacientes en lista de espera cirúrxica, é dicir, hai máis doentes esperando por unha cirurxía, esperan máis tempo, hai máis doentes esperando por unha primeira consulta, esperan máis tempo, hai máis doentes esperando por unha proba complementaria diagnóstica e esperan máis tempo. En total esperan na nosa área sanitaria prácticamente 42.000 persoas, 7.500 persoas máis que o ano pasado. Segundo, hai que decir que ten diminuído o número de profesionais médicos, concretamente no noso complexo hospitalero universitario, fundamentalmente pola xubilación aos 65 anos e a súa taxa de reposición, e porque se reduciron o número de sustitucións. Hai que decir que o orzamento do capítulo 1 diminuiu neuros constantes acumulados dende 2009, o último orzamento dun goberno progresista, en máis de 137 millóns de euros, e que no total do orzamento do complexo hospitalero universitario diminuiu o acumulado en máis de 283 millóns de euros constantes. Cando se fixo alguna referencia estes días nos medios de comunicación por parte de responsables do Servicio Galego de Saúde dicindo que non hai
facultativos para poder asumir as sustitucións dos meses de verán, hai que dicir que hai 2 meses incorporaron ao mercado de traballo 6.695 especialistas que finalizaron o MIR, polo tanto, soamente pode haber algún problema en algúna especialidade, pero insisto, estamos falando de 6.700 especialistas máis dende os 2 últimos meses. O seguinte que tamén hai que desmentir e que non é certo que se diminúa a frecuentación hospitalaria durante os meses de verán. Iso é mostra dunha revisión da bibliografía científica que, se é necesario, no segundo turno pois a podo amosar. Por último, non é certo tampouco outra declaración que se fixo aos medios de comunicación por parte dos Sergas de que o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago este ano pecha en verán 26 camas menos. En realidade, 42 desas camas están xa pechadas permanentemente. Ademais, se incrementa o tempo de peche, co que a realidade vai pasar, en realidade, de 256 camas o ano pasado a un equivalente de 264 camas este ano. Teño que lembrar tamén que o último ano do goberno progresista, presidido por o socialista Emilio Pérez Touriño, se pecharon 70 camas no verán no noso complexo hospitalario universitario. Agora pechan máis camas que a suma total das camas dos comarcais de C, de Ribeira e de Vilagarcía. E hai que decir que, aplicando unha fórmula sinxela, a fórmula de Brinkman, as camas que se van pechar durante máis deste verán, porque pechan ata mediados de outubro, pois permitirían o ingreso e o tratamento, polo tanto, de 1.714 doentes, o que significa o 27,1% dos doentes en lista de espera estrutural cirúrxica do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. Polo tanto, o que propoñemos a este pleno é que se aprobe instar a Xunta de Galicia para que se dote o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de forma inmediata dos medios necesarios e do persoal que sexa preciso para manter en funcionamento durante o período estival o número total de camas que permita reducir de forma significativa tanto a lista como o tempo de espera de hospitalización na área de Santiago. Moitas grazas. Gracias, Paco. Rubén. Sí, moitas grazas, alcalde. Segundo datos da plataforma So Sanidade Pública, este verán pecharán 1.200 camas hospitalarias, non? Unha decisión a nivel galego, non? Unha decisión, desde o noso punto de vista, incompatible cunha atención de calidade e que contribuirá a incrementar aínda máis as listas de espera. Compre lembrar tamén que as listas de espera en Galiza sitúanse de media en 19 días máis que os 60 que establece como tope a Lei de Garantías Sanitarias. Iso tamén favorece a novos desvíos de pacientes a centros sanitarios privados. No eido asistencial, esta decisión vai a significar unha maior dificultade para acceder a prestacións sanitarias por parte da poboación galega, aumentar as listas de espera, a saturación de servicios de urxencias e unha moi importante repercusión na presión sobre profesionais sanitarios para reducir o número de ingresos e rebaixar as estancias hospitalarias, así como no emprego do sector sanitario. A conclusión final serán máis derivacións de doentes a centros de tipo privado. No eido laboral vai significar tamén un aumento do desemprego do personal sanitario porque estas camas pechadas inciden tamén no desmantelamento do emprego público, impedindo o acceso ao emprego de milleiros de traballadores e traballadoras que están inscritos nas listas de contratación. Mais unha vez, a Consellería de Sanidade prioriza os recortes na vez das necesidades da asistencia sanitaria dos galegos e galegas e a precarización fronte á calidade asistencial. Nos consideramos que realizar o peche de camas cando hai miles de galegos e galegas en listas de espera non é admisible, non? Tampouco cando hai miles de profesionais nas listas de contratación e cando se privatizan continuamente servicios ou se derivan sistemáticamente doentes, como decía antes, a sanidade privada. Ademais, nestes 7 anos do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galiza, os orzamentos contan cun 12% menos de financiamento, elimináronse máis de 2.000 postos de traballo no ámbito sanitario e pecháronse alrededor de 800 camas hospitalarias na sanidade pública. Por estes motivos, imos votar a favor desta moción do Partido Socialista. Gracias, Rubén. Maite. Boas noites. Como xa comentou o voceiro socialista, debatemos hoxe unha moción que é xa recurrente neste Concello, non? E coa que novamente faise política coa enfermidade. O que ten delito é máis cando ou se descoñece o tema ou se tergiversa, algo peor tendo en conta que o voceiro do Grupo Socialista é funcionario da Consellería de Sanidade.
que estamos a falar de reordenación asistencial que ten que facerse no verán. E máis, faise en todas as comunidades autónomas nas que todos os anos, nos meses do verán, realízase unha planificación do número de camas que se son operativas ou habilitadas. Cal é a diferencia? Que onde goberna o Partido Popular, como en Galicia, vostedes falan de peche de camas. E onde gobernan vostedes ou outros partidos, falase de optimización de recursos, como en Asturias, ou de reservar camas, denominación que utilizan en Andalucía, sendo exactamente o mesmo proceso asistencial. Nestas, noutras comunidades non gobernadas polo Partido Popular, tamén é certo que hai menos ruido mediático, porque tampouco hai ni mareas brancas, ni noutro tipo de colectivos que rexeitan de forma habitual estas intervencións no verán, ou que abordan desde mesmo xeito os problemas de persoal ou calquera outra IVA de sanidade pública que parece exclusiva dos gobernos populares. Aínda que esa Andalucía, a comunidade que ten as maiores cifras de reaxuste de camas ou de disminución das plantillas de profesionais sanitarios, ou mesmo o menor investimento por persoa en sanidade no conxunto do Estado, por poner un exemplo. De feito, a única comunidade que anunciou os seus planes con tempo, clarificando como va a ser a organización, foi Galicia. Esta organización prevista explicou de xeito moi diáfono o director xeral de Asistencia Sanitaria. Eu escotei na cadena SER fai uns días. O señor Aboal fala dos plans que se establecen para garantir esa actividade asistencial nos meses de inverno, do mesmo xeito tamén se fai para os meses de verán, onde hai unha disminución moi importante da actividade asistencial, sobre todo por lo menor número de reagudizacións de patoloxías crónicas, fundamentalmente de tipo respiratorio. Tamén hai que ter en conta as vacacións regulamentarias do persoal sanitario e que hai que facer tamén tarefas de mantenimento nas propias habitacións dos hospitais. Por iso se fan estes plans, pero tendo en conta as cifras dos anos anteriores e os datos de actividade. Faise unha estimación de camas que se vai a usar, camas habilitadas, e das que non serán precisas en principio, porque se ve que non haberá doentes susceptibles de ocupalas. Estes plans fanse tendo en conta un impacto asistencial e ningún paciente deixa de ingresar por erros nesta estimación. Vaise valorando día a día as camas necesarias e, se son necesarias máis, habilítanse para evitar calquer problema asistencial. De feito, o ano pasado mantiveronse operativas o 85% das camas hospitalarias en Galicia e o índice de ocupación das mesmas foi dun 75%. Neste ano, estímase que pode ser preciso habilitar un 87% do total das camas hospitalarias de Galicia, polo tanto, incrementase a dotación de camas. E tamén se clarifica que para calquera eventualidade, se fose preciso, se pode aumentar esta porcentaxe con relación ao ano pasado. Unha das razóns precisamente do aumento para este ano da porcentaxe de camas habilitadas é a previsión dunha actividade extraordinaria en consultas, probas e cirurxías. É verdadeiramente importante que ningún paciente, ni no verán ni no inverno, quede sin unha asistencia adecuada, sexa con ingreso ou ambulatoria. En resumo, a reestructuración das unidades de hospitalización no verán faise en todos os sistemas sanitarios das comunidades autónomas de España. A xestión dos cartos públicos ten que ser eficiente, como non pode ser de outra maneira. As vacacións dos profesionais e a imposibilidade de sustitución de moitos facultativos especialistas, sobre todo anestesistas, ciruxáns, justifican a eficiencia desta reorganización. Lévanse, ademais, a cabo intervencións de mantemento nestas unidades de hospitalización. Por lo tanto, non se poderían facer se estiveran as camas ocupadas. E incrementase a perspectiva de ocupación media para este de verán. Ademais, se fose necesario, se procedería a activación inmediata de camas non habilitadas, en caso de calquera emerxencia. Hai que ter en conta que as camas son non utilizadas, pero non son non utilizables, que non é o mesmo. Por estas razóns que acabo de aportar, nos non imos apoiar a moción que presenta o Grupo Municipal Socialista. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Maite. Concha. Bueno, boa tarde de novo. Bueno, primeiro anunciar que apoiamos a moción presentada polo Grupo Socialista, entre outros motivos. O primeiro, porque concorda co acordo aprobado na última xuntanza do Consello Municipal de Saúde no mesmo sentido.
E tamén porque vivimos con fonda preocupación a política de xestión sanitaria que ven facendo o Partido Popular, que ten consecuencias importantes no aumento de recortes no sistema de atención e na calidade das prestacións sanitarias. Redúcese persoal, non se cubren vacacións, péchanse camas e de forma especialmente gravosa na época estival. Non vou a repetirme nos datos, abondaron neles Paco Reyes e Rubén Cela. Solo decir que en Compostela péchanse 230 camas este verán e temos case 42.900 persoas en lista de agarda que esperan unha media de 73,4 días por unha ciruxía. Claro, esta situación non a podemos permitir e témola que denunciar. Por eso apoiamos esta moción e tamén por eso, señora Maite Cancelo, hai Mareas Blancas e plataformas en defensa da sanidade pública, particularmente en Galiza e non noutras comunidades que non sufren da mesma maneira as políticas de recortes que fai o Partido Popular. Moitas gracias, Concha. Paco? Procuraré ser breve, pero gustaríame respostar á intervención da concelleira do Partido Popular. Nunca oxetamos nada das necesarias obras de reforma, pero si que oxetamos a torticera utilización de argumentos asistenciais do todo cuestionables para xustificar o que é injustificable. Mire, a diminución da actividade en períodos de vacacións non se debe considerar como unha cuestión inmodificable. Depende de unas circunstancias alleas ou responsables, dependente de unas circunstancias alleas ou responsables da xestión dos centros, porque eles sí que son responsables. No momento actual, coas listas de espera totalmente inaceptables que temos, parece irresponsable, digo claramente, non poñerse a manter asistencia, tamén no verán a maior nivel posible. Temos que cuestionar o peche das consultas como unha medida natural e sancionada polo uso durante anos. Mire, eu vou decir simplemente algunhas referencias. Por exemplo, a Sociedade Española de Medicina Xeriátrica ten dito que os ingresos hospitalarios e as visitas aos servizos de urxencias das persoas maiores de 65 anos en España aumentan durante o verano entre un 20 e un 25%, por exemplo. Ou, por exemplo, que a trombosis de acceso vascular para hemodiálisis, estou lendo unha revista de nefroloxía, en verán duplica os ingresos en primavera, outono e inverno. Ou, por exemplo, que a morbilidade hospitalaria por accidente de tráfico é exactamente a mesma, independentemente de que sexa inverno ou verán. Ou, por exemplo, que a presión asistencial en patoloxías como neoplasias, endocrinometaboloxías, hematoloxías, enfermedades mentais, enfermedades do sistema nervioso, do sistema circulatorio, do aparato digestivo, do xenituritario, das enfermedades da pel, do aparato locomotor, das anomalías conxénitas, todas elas son exactamente os mesmos datos, tanto sexa en inverno como en verano. Por outra banda, mire, o que me comenta vostede de facer política ca enfermidade. Bueno, eso somente ten feito o Partido Popular cos recortes que ten feitos, que teria que explicar como é posible que, e vou centrarme aquí no noso complexo hospitalario, teñamos dende o 2009 casi 300 millóns de euros menos de orzamento para a nosa área sanitaria, insisto, son datos acumulados de euros constantes, mentres no mesmo espazo de tempo esta comunidade autónoma ten triplicado prácticamente a súa débeda pública por PIB galego. Iso é o que teñen que explicar, como é que recortando vostedes incrementan a débeda pública. Mire, é certo que todas as comunidades pechan, é certo que pechan camas durante os veráns, é certo que tamén o goberno progresista nesta comunidade autónoma, o que vostedes chaman bipartito, pechou camas. Por exemplo, o noso complexo hospitalario universitario, no último verano de 2008 que se gobernou, pechou 70 camas. Vostedes están pechando este verán 264 camas, tendo en conta tamén os tempos. Mire, a realidade é que non me digan tampouco que non poden cubrir moitas das sustitucións por vacacións, porque, insisto unha vez máis, hai 2 meses se teñen incorporado 6.700 especialistas que acabaron de asumir o mercado de traballo neste país. Por lo tanto, todo iso non é certo. É dicir, o certo é que están a facer os recurtes. Este é un recurte máis da súa política de facer cada vez máis estreito e máis
adelgazado o sistema público de saúde, polo tanto, o estado do benestar, e que, efectivamente, como moi ben dixo na súa intervención o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o que se está a facer nese sentido é a incrementar as derivacións ao sistema privado. Mais nada, moitas grazas. E moitas grazas ao apoio dos outros grupos. Grazas. Algo que engadir, Rubén? Maite? Nada. Dos cuestións moi breves. En Andalucía, en outono do ano 2015, se continuaba co peche de camas do plan verano. Non chegou a estación de verano, sino que mantiveron pechadas as camas. O sea, Andalucía, que non é unha comunidade, que non é unha comunidade precisamente gobernada polo Partido Popular. E, para rematar, o tema das camas, si estamos utilizando o 85% das camas habilitadas, e non o 100%, que debe decir que a política está seguindo é a correcta. Nada máis. Moitas grazas. Dito solo, ao mellor que hai beneficiados e a sanidade privada e iso é facer política. Ben. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Socialista. Votos a favor, 13. Votos en contra, 9. Gracias. Pasaríamos logo á seguinte moción de Compostela Aberta para adoptar unha serie de acordos a prol de igualdade efectiva do colectivo LGTBI. Concha. Bueno, boa tarde de novo. A LGTBI-fobia, ou odio e rexeitamento ás persoas lesbianas, gays, transexuais, bisexuais ou intersexuais persiste nas sociedades actuais, manifestándose de moitas e diversas formas. A cara máis terrorífica vivímola esta semana no atentado de Orlando. O Estado español está considerado como un dos máis avanzados no recoñecemento da igualdade legal e valoramos positivamente os pasos dados nos últimos anos. Pero, ao mesmo tempo, recoñecemos que siguen existindo situacións de desigualdade tan gravosas, porque siguen suicidándose víctimas de acoso LGTBI fóbico. A atención sanitaria guíase en moitos casos por convenios que aínda patoloxizan a transexualidade como unha disforia de xénero, ou as mulleres bisexuais e lesbianas non teñen garantido acceso a tratamentos públicos de reproducción asistida e tamén persisten prexuicios e violencias no ámbito social, cultural, educativo e laboral. Somos conscientes de que se require unha abordaxe integral, estrutural, transversal e corresponsable para avanzar na igualdade real entre todas as persoas. Por iso traemos a este pleno esta moción e propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, realizar unha declaración institucional con motivo do Día do Orgullo LGTBI. O segundo, condear todas as formas de discriminación, violencia, persecución e criminalización das persoas lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais, aquí, en calquera lugar do mundo. E o terceiro e cuarto, instar a outras administracións para estreitar a colaboración e facer efectivo o cumprimento da Lei 2/2014 de Igualdade de Trato e Non Discriminación LGTBI fóbica, e moi relacionado co anterior, instar ao Goberno Central para que inclúa e garantice o proceso de reasignación de sexo no catálogo de prestacións xerais da Seguridade Social, e tamén ás mulleres lesbianas e bisexuais que se inclúan nos programas de reproducción asistida. E o sexto, instar ao Servizo Galego de Saúde para que no exercizo das súas competencias garanta o acceso aos procesos de reasignación de sexo e aos programas de reproducción asistida ás mulleres bisexuais e lesbianas. Gracias. Moitas gracias, Concha. Goretti. Ben, desde o BNG imos apoiar esta moción que me extrañou agora, polo menos non sei se a copia que teño eu non é a mesma, porque é diferente, porque neste caso, claro, ademais faltan acordos que para min son sustanciais, non? Non temos 6 puntos, senón 10 puntos, e neses puntos nos acordos faltan cuestións de competencia municipal. Hai un acordo primeiro sobre contribuir ao desenvolvemento e aplicación de acordo coas competencias do Concello, incluir a educación na diversidade de efectivos. Entón, non sei cal delas, espero a que liches, e non esta. Creo que se enviou unha comunicación de modificar a ordenanza, a moción, non enviáramos unha versión previa, non a definitiva.
e posteriormente enviouse a proposta que acabo de ler e que non incorporaba, creo que 3 dos primeiros acordos. Sí, porque se fixo unha rectificación respondía ca versión definitiva. A versión definitiva é a que acabo de ler. Vale. De calquera maneira, entón, eu solicito unha explicación de por que esta mudanza, porque a verdade é que os apartados que suprimidos para min son sustanciais. Primeiro, porque son aqueles que sí que entran directamente en competencias sin que cousas que pode facer directamente o Concello. Fora da declaración institucional e facer unha condenación e logo instar ao Goberno e tal a distintas cuestións, que me parece moi ben, o acordo 1 e 2 comprometía ao propio Concello. Contribuir nas súas competencias do desenvolvemento, non entendo por que se retira iso, a aplicación e incluir a educación na diversidade afectivo sexual e familiar nos programas de formación que poña en marcha este Concello. A verdade é que é extraño que iso que se retire. Sencillamente. Vale, isto xa é o caos. Vale. Sí, dalle. Supoño que se pode propor manter o texto. Sencillamente se retiraban porque entendíamos que xa eran accións nas que viñamos avanzando e feito camiño. Entón que non había lugar a presentalas a pleno, porque estaban en unha moción que aprobamos o ano pasado cando chegamos aquí a iniciativa do... É porque xa se... Vamos a facer un receso de 3 minutos. Vamos a facer un receso. Podesme achegar, Goretti, a moción que vostedes respecto á primeira versión? E que número de registro ten, e como ten, e toda a historia? É que foi...
Bueno, a ver un pouco por clarexar, imos a manter o texto original que teñen todos os grupos e non ca modificación na segunda páxina, porque eu entendo que o que eu o sinto, pero se se fai unha modificación nunha moción hai que presentar un novo texto e registralo outra vez, non vale con cambiar a segunda páxina, é unha cuestión de procedimento administrativo básico e eu entendo que eso ten que ser así. Vale, entón, se se cometou un erro na tramitación da modificación, eu o sinto, pero entendo que témonos que fiar pola proposta original que se presentou e a que mantemos que a que figura co rexistro de entrada correcto. Porque o outro é simplemente cambiar a segunda folla, eso non é correcto. Como tramitación e sendo o rexistro a porta de entrada do que é o procedimento de debate. Pode parecer moi burocrático o que estou dicindo, pero para min é importante. Entón, vamos a manter así o texto originalmente, Goretti, é dicir, cos 10 puntos como figuraban, sin eliminación desos puntos. Logo, se queres na segunda quenda, Concha, pero Goretti... Sí, nada, eu simplemente vamos manter o que era a posición de votar a favor, máis a favor incluindo estes puntos que eu creo que son importantes, non? Porque vinculan o Concello, aínda que se sean reiterativos nunca está de máis, non? Se é que xa se aprobaron con anterioridade, máis facelos explícito, e únicamente votar en falta, cando se fan mocións deste tipo, facer referencias a cuestións concretas do Concello, non? Porque cando se fala aí, pois iso, dos problemas e de que estamos preocupados por cuestións de acoso, por cuestións que acontezan, parece que acontecen noutros lugares, e o certo é que temos moi próximas, non, agresións e problemas relacionadas con discriminación LGBTI, concretamente, pois, esa que xa citaba eu antes, non, de en febreiro de 2016, cara unha parella, non, de gays, moi importante e que eu creo que conmocionou tamén, en certa maneira, a cidade. Así que era bo iso tamén recoller esas cuestións, porque significa tamén unha visibilización de que somos conscientes de que hai un problema de falta de normalización das diversidade das relacións posíveis que debemos de abordar, non? Mais, sin máis, votar a favor, por suposto. Moitas gracias. Mila? Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, boa noite xa a todos. De feito, a miña contestación facía referencia ao primeiro documento que se presentou con eses 2 puntos, porque tócame lembrar outra vez que no primeiro pleno desta legislatura, cando se celebrou aquí o 7 de setembro, este grupo municipal presentou unha moción sobre medidas a desenvolver polo Concello para a normalización, a visibilización e integración plena das persoas LGTBI na nosa cidade. Moción que teño que recordar que foi aprobada en dito pleno cos votos favorables de Compostela Aberta e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Popular. Nese momento falábamos de cousas concretas que se podían desenvolver aquí neste Concello, como a creación dun servicio de mediación LGTBI, de realizar campañas de formación, información, difusión, sensibilización, de organizar xornadas de formación ou colaboración cos centros educativos, dun plan de loita contra os delitos de odio de LGTBI-fobia, de desenvolver un plan de apoio a persoas transexuais, da conmemoración do 17 de maio, etc. E tamén dixemos naquel pleno, quero lembrar, que a defensa do colectivo LGTBI é unha prioridade para o Partido Socialista deste Concello, e vai non seguir sendo. Que además adicou un apartado do seu programa electoral a propostas para desenvolver a prol deste colectivo. E tamén naquele momento suliñamos que se estaba a producir un repunte da violencia homófoba, algo que, como dixo a compañeira Goretti, está quedando patente estes últimos meses. Por iso, para nós, esta moción de urxencia presentada polo grupo de goberno non só nos parece a caída, senón que en algúns aspectos parecenos un déjà vu que, bueno, nos celebramos, E, polo tanto, esperamos que esta moción presentada por Compostela Aberta sirva non só para levar a cabo os acordos que en elas se expoñen, senón tamén para retomar aqueles acordos da primeira moción do noso grupo e que a día de hoxe ainda non se levou a termo na súa totalidade. É certo que hai tempo e se poden ir desenvolvendo na legislatura.
Quero deixar unha cousa clara cando falo destes temas. O Grupo Municipal Socialista contribuirá sempre a seguir traballando para que a diversidade sexual e a identidade de xénero sexa un feito visible e respetado en todos os ámbitos. Denunciaremos sempre as situacións de discriminación que o colectivo LGTBI ven padecendo e que se fundamentan nunha sociedade que aínda mantén estereotipos e algúns prexuicios. Mantemos o noso compromiso de traballo e colaboración coas organizacións LGTBI porque nós si queremos que haxa unha sociedade xusta e igualitaria para todas as persoas. Por todo isto, nós vamos a votar favorablemente a esta moción. Moitas gracias, máis nada. Moitas gracias a ti, Mila. María Corral, a túa quenda. Boa tarde. Bueno, a mí este pleno de hoxe, casi todos, me parece estar vivindo así como nun sainete, pero o de hoxe xa vai ser unha cousa extraordinaria. Milagros acaba de decir a miña defensa, a miña intervención iba a ir tamén pola liña de que dese déjà vu, non? De ter aprobado xa no pleno de setembro unha serie de medidas, unha batería de medidas moito máis ampla, por certo, que aquí se presenta. Entón, eu hoxe trasládome àquela bancada eu teño que decir que non só o respeto, a defensa, o rexeitamento contra a desigualdade do colectivo LGTBI, absolutamente, pero hai maneiras e maneiras. Eu arrisco de verdade, de non parecer amable, a mí chama a atención, agardo que na segunda intervención da concelleira me conteste. Para mí non todo vale, é dicir, eu vou loitar por darlle certo grau de seriedade a estes debates. Eu non sei que se fixo en relación aos acordos, non sei nada deso. Entón xúrdeme moitas preguntas. Por que se trae o mesmo? É que non entendo. O 17 de maio, 28 de xuño están recollidos. As actividades de formación, un plan contra os delitos de odio, etc. Como pode vir nunha moción que eu pensei que o retiraban, a verdade, retirada das subvencións ás entidades públicas ou privadas que coas actuacións fomenten o odio cara as persoas LGTBI? É que espero que acaben na cadea, non que se retiren as subvencións. Eu, de verdade, que non entendo. Despois, que coñecemento teñen realmente de que nos Sergas non se practica a reproducción asistida a mulleres lesbianas e bisexuais? En serio, que datos teñen vostedes? É que non é así. Non é certo, eso. Non sei que interpretación fan tamén da legislación estatal ao respecto. Ou é o que eu leo outra normativa e outra legislación e teño outros datos, ou eu de verdade que non sei por que ven isto aquí. O sea, hai cuestións que están planteadas, que están aprobadas, outras que de verdade que para mí non teñen ningún sentido de ser, porque en relación a isto concreto, ao da reproducción asistida no 2015, todos os grupos parlamentarios fixeron unha labor de reforzo e aprobaron no Parlamento que literalmente, debo telo por aquí, o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a seguir garantindo o acceso ás técnicas de reproducción asistida nos Sergas a todas as mulleres sin discriminación, comprometéndose a ofrecer este servicio sanitario público a mulleres sen parella varón que o soliciten. Eu personalmente teño algún caso cercano que está na Seguridade Social con estas cousas, non sei. Bueno, ou xa están aprobadas. Por iso non se pode presupoñer, estou así un pouco atropellada, porque é que xa non sei moi ben que decir. Como xa non sei se é a primeira ou a segunda ou que é, pois evidentemente compartimos absolutamente o espírito, absolutamente, o rexeitamento absoluto a calquer acto de discriminación do colectivo LGTBI por parte deste grupo é que é incuestionable, pero o contido e a oportunidade desta moción, a risco de verdade, como dixen antes, de non parecer amable, é que para mí non todo vale. Nos vámonos a abster, porque de verdade que eu non vou ser condescendente. Moitas gracias, María. Concha. Bueno, primeira cuestión, agradecer aos grupos do Partido Socialista e do BNG que vayan a votar a favor e agradecer a clarificación ao alcalde, a clarificación da situación administrativa respecto da modificación
desta moción. Bueno, sobre a oportunidade de recuperar de alguma maneira esta moción, hombre, pois visto que este é o mes de celebración do Día do Orgullo Gay e do sucedido durante esta semana en Orlando, creo que é incuestionable a actualidade, cando menos, e a oportunidade desta moción. Sobre que son accións que trouguemos aquí a pleno e son revalidadas e outras pendentes. Efectivamente, non se fai todo en un ano, tamén visto o eiral que nos encontramos, porque parece, e deste pleno se deduce, que estaba todo por facer. Eu só podo dar conta de accións realizadas durante este ano, neste tema, nos centros socioculturais, en outros temas. Das accións realizadas, bueno, fíxose formación e educación afectivo-sexual alrededor do 8 de marzo, de prevención da violencia, de todas as violencias, e particularmente contra as mulleres alrededor do 25 de novembro, celebrouse o día 17 de maio cunha semana de diversidades sexuais, 40 talleres que chegaron a centros de educación infantil e primaria e de secundaria da cidade e incluso con dous talleres a pais e nais desta cidade. Por citar algunhas das accións realizadas, por suposto, acompañouse e apoiouse as persoas que sufriron o ataque homófobo no seu momento en Santiago. Despois, respecto da dificultade de documentar datos e casos, efectivamente, encontrámolos xustamente por a invisibilidade das situacións de acoso e violencia e os prexicios que existen con estas situacións. Solo se documentan de maneira xenérica 70 casos en todo o Estado e hai un informe do Valedor no Pobo naquel momento de 2011 que non recolle datos cuantificados. Xustamente é unha manifestación sintomática da discriminación, invisibilización e violencia que sufren os colectivos LGTBI. Respecto de que, como decimos que non se presta asistencia sanitaria, pois mira, decímolo, María, porque non está recollido no catálogo de prestacións xerais sanitarias, e porque este é o obxecto de denuncia pública e de peticións como esa que acabas de ler no Parlamento, e neste pleno por parte dos colectivos LGTBI, e de mulleres concretas que visibilizan as dificultades importantes e severas que teñen para o acceso en igualdade de condicións aos sistemas de reproducción asistida cando son bisexuais, son lesbianas ou están solas mesmo. Bueno, despois, sobre a abstención, bueno, sencillamente a abstención non denota imparcialidade nos casos ou nas situacións. Eu creo que denota desinterese ou algo peor, de que se non é proposta propia e ao gusto de un, pois abstémonos e non procuramos acordo e apoio. E ustedes levan o feito con varias mocións, algunhas máis simbólicas, algunhas máis importantes e varias propostas ao longo desta tarde. Ojalá, efectivamente, tuviéramos resolto as situacións de discriminación de violencia, en definitiva de LGTBI-fobia, e non tuviéramos que presentar esta moción, aínda que conmemoráramos o Día do Orgullo LGTBI. Nada máis. Gracias. Gracias, Concha. Moretti. Sí, a ver, eu creo que non teño aquí agora o texto non tal cal estaba, mas por un lado, mesmo que nós, digamos, tivésemos incorporado algunhas cuestións, eu penso que non está de máis nunca recoller aqueles temas en que o Concello ten implicación directa, porque esas cuestións o único que fai é lembrarnos que están iso aí, mesmo para que tamén poidamos, pois iso, pedir contas de que se fixo non até o momento sobre esas cuestións e un compromiso de futuro. Entón, eu creo que é bo, sobre todo porque o resto, insisto, das cuestións pois son reclamacións moi xerais e ás veces non van a que podemos facer nós, non? Probablemente haxa algunha cuestión tamén no conxunto da moción que se podería actualizar, mas é certo, porque digamos así, para o escándalo non que comentaba agora a compañera do Partido Popular, é certo que houve un determinado momento en que houve pois unha conmoción moi grande cando desde a Comunidade de Madrid se dictou non unha disposición para xustamente
realmente paralizar a posibilidade de que as mulleres solteiras e sen parella masculina puidesen ter acceso á reproducción asistida, e que foi justamente o combate a través de sentenzas, de reclamacións que fixeron posible que o movimento conseguise que tivesen que derrogar esas legislacións. Mais é certo que iso estivo enriba da mesa, é certo que os dereitos que se conquistan hai que estar día a día volvéndose a exixir, porque senón a mínima unha ideoloxía que claramente non quere impoñer un determinado modelo, o modelo do heteropatriarcado como modelo único, pois fai que o resto que dificilmente poida conseguir manter os seus dereitos. É certo que esa cuestión que nun momento podería verse a través da prensa como se recupera outra vez algo que nun momento determinado tamén se intentou coutar esa liberdade ou esa posibilidade de tratamentos de reproducción asistida con independencia da orientación sexual. Así que eu penso que moitas veces é unha cuestión máis de vontade política, de deixar claro se nós si estamos por esa visibilidade e por ese recoñecemento, ou se estamos por declaracións que ás veces despois non levan nada detrás. Entón paga a pena. Isto é ao final, aínda que moitas veces este exemplo poida parecer non axeitado, é mellor meter a pata en algunha cuestión, máis demostrar a vontade, en algunha cuestión menor, máis demostrar a vontade de que iso fique aí nun mes de xuño, que non facer nada a estas alturas. E entón, eu digo que pode ser que ao final, no conxunto da moción, houvese que corrixir algunha cuestión, máis o espírito, a vontade, e nese sentido eu chamaría para esta cuestión e para que decidimos antes a que o Partido Popular reconsiderase a necesidade de que aquí o conxunto dos grupos políticos deberían de manter unha posición unánime. Eu creo que iso sería bo para o conxunto da sociedade e para o conxunto da sociedade compostelán neste caso que nos preocupa. Gracias, Goretti. Mila, algo que engadir? María. Estou absolutamente de acordo coa compañeira Goretti. Probablemente nos movemos en rexistros distintos e cada un deles é respetable. Eu non me vou a falar de que nos abstemos ou non nos abstemos. É verdade que a mí non me gusta a cosmética. Entón, vostede cree que hai algún problema ou algunha dúbida neste grupo de facer unha declaración institucional co gallo de condenar a violencia, recoñecer a igualdade, porque o día 28, home, por favor, o ano pasado houve algún problema? Non hai ningún problema, pero o que non se pode votar é un conxunto de medidas que rayan o absurdo, como eso, como a práctica de reproducción asistida, pero si é que se está facendo, cambie o texto e diga que non se derogue. Pero é que eu personalmente, ao mellor algún outro compañeiro do grupo non lle importa, pero a mí personalmente non me vale todo. É moi importante a vontade política, pois claro que sí, pero é moi loable tamén a realidade e non a cosmética de facer por facer. Eu xa tiña interiorizado o 17 de maio ou 28 de xuño porque hai unha moción aprobada do PSDG. Imos ao mellor respetar ou alo menos se quere completar as mocións que xa se aprobaron no pleno e igual nos dá máis seriedade como políticos e como persoas e trasladamos outra seriedade aí fora de que estamos facendo algo, non repetindo despois cousas que non responden á realidade e que non son certas. Eu non podo instar a Xunta de Galicia algo que está facendo. Non lle dé a cabeciña, porque non, porque eu que podo pedir é que non o derogue. Concha, se se equivocou non pasa nada, rectifique, non hai drama, máis nada. Señor secretario, sometemos a votación. Votos a favor da moción presentada polo Registro de Entrada do Concello de Santiago, da Secretaría Xeral. Gracias, 13. Votos en contra, abstencións, 9. Gracias. A penúltima das mocións, esta de Compostela Aberta, en apoio á mobilización do 19 de xuño con motivo da celebración do Día Mundial das Persoas Refuxiadas. Concha. Bueno, boa tarde, breve, ben no mesmo sentido, pensei que prosperaría como declaración institucional, non ten outro obxectivo máis que manter na axenda política municipal e implicar a totalidade da corporación no apoio á situación que viven as persoas refuxiadas, para seguir facendo incidencia política e que se muden as políticas europeas sobre asilo e refuxio e mesmo podan chegar a esta cidade un grupo de persoas refuxiadas e tamén para mostrar o apoio á rede de persoas
a Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxiadas e as mobilizacións que en Galicia convocan con motivo do Día Mundial das Persoas Refuxiadas, que se conmemora o día 20 de xuño e que en Compostela se celebrará o día 19 de xuño. Sencillamente, unha vez máis, é visibilizar a situación das persoas refuxiadas, mostrar a nosa solidaridade e apoiar pois a Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxiadas e ás mobilizacións que nos propón. Se non hai ningún problema, adiántome, pois non se entende que non poidamos acordar unha declaración institucional. Gracias, Concha. Goretti. Ben, desde o BNG imos apoiar esta moción, imos apoiar a mobilización, que é o fundamental non do acordo, apoiar a mobilización que, con motivo non do Día Mundial dos Refuxiados, vai ter lugar este domingo 19 de xuño en Santiago. Estaremos ali participando non só no apoio, digamos, formal desta moción, senón tamén estando ali en presenza para reclamar máis unha vez que non pareza que isto pasa un día, que vemos pois toda esta situación terrible e que pasa o tempo e iso xa pasa de actualidade, non? Convén de cando en vez lembralo e con movilizacións como estas en que o BNG participará. Moitas gracias, Goretti. Paco. O Partido Socialista vai dar o apoio a esta moción de Compostela Aberta porque consideramos que o pacto para deportar a Turquía a todos os migrantes, incluídas as persoas demandantes de asilo sirios e de calquera outra nacionalidade, con ese pacto a Unión Europea non está respectando os convenios internacionais sobre o dereito internacional de asilo e aínda máis é que estamos a asistir ao proceso para nós de deconstrución da Unión Europea. Mostramos así a nosa adhesión ás peticións de organizacións non gubernamentais, o Alto Comisionado da Organización das Nacións Unidas para as Persoas Refuxiadas e activistas a prol dos dereitos humanos na denuncia, rexeitamento e exixencia da retirada do Acordo da Unión Europea e Turquía para devolucións masivas, así como exixencia de abordar con urxencia a crise das persoas refuxiadas defendendo os dereitos humanos, creando corredores humanitarios, acolléndolles con respecto e solidaridade e posibilitándolles o asilo entre os membros da Unión Europea. Noso voto é favorable. Moitas gracias, María. Gracias, alcalde. Bueno, fixemos unha declaración institucional en marzo, non? Bueno, e daquela, en algunhas outras ocasións, xa temos manifestado en varias ocasións a nosa opinión, o noso posicionamento ao respecto da traxedia das persoas refuxiadas, sempre na liña de defender que se garanta a máxima atención e protección ás persoas que fuxen de zonas de conflicto reixeitando, vaya horas. En todo caso, a loita de sensibilidades por cores políticas e a procura de réditos partidarios cun asunto tan dramático. A resolución desta situación, xa dixemos, debe marcarse na esfera das institucións europeas e no ámbito da política internacional. A repulsa dunha resposta deshumanizada, se fose o caso, presupónse e debe ser unánime. Xa temos manifestado. Reiterala constantemente neste pleno non nos fai máis comprometidos e se vostede cree que a abstención é desinterese, moito desinterese tivo Compostela Aberta neste pleno, podemos contar as abstencións. Descoñecemos cal é a mensaxe, o contido e as reivindicacións da movilización. Vostede máis dirá e máis concretará na segunda intervención. Dende unha posición institucional non podemos manifestar o noso apoio ao que non coñecemos, con independencia da posición persoal que cada un de nós teñamos, porque podemos atoparnos no contrasentido de apoiar a priori mensaxes que non compartimos ao non traerse xunto coa solicitude de apoio a mensaxe que queremos manifestar nesa movilización dende o conxunto da corporación e como institución. Moitas gracias, María. Queres... Mismo de antes, se non teñen ningún problema cos acordos, non se entende de ninguna maneira que se absteñan e non nos apoyen. Queixanse de que non se lle dá participación e sempre que teñen ocasión de tomar parte, póñense de perfil ou abstéñense. Solo se pretende ao traer estas mocións incluílos a vostedes a este pleno nas propostas que en moitos casos como este fai a cidadanía. Como ben di, a moción é acordar unha declaración institucional en apoio a unha movilización o 19 de xuño para conmemorar o Día Mundial das Persoas Refuxiadas, manifestar a solidaridade ca situación que atravesan as persoas refuxiadas e facer incidencia política para que se muden as políticas europeas sobre asilo e refuxio.
Ese é o motivo da mobilización e da proposta de moción que aquí se fai. Podes apoiar, non apoiar ou poñerse de perfil, como fain ustedes. Más nada. A oportunidade ten que ver que o día 20 se conmemora ese día. Algo que engadir, Goretti? Paco? María? E non lle vou a contestar. Pasamos a votar. Bueno, pues votos a favor desta moción. Votos a favor. 13. Votos en contra. Abstencións. 9. Gracias. Pasamos a última moción, que é unha moción presentada polo Partido Popular respecto a cuestión da convocatoria do posto de xerente do auditorio. Vala a defender ti, María Antón? Supoño que a manterás. Eu pediríache que a retiraras, que non se debatira polo menos nesta sesión plenaria. E me dirás tú, por qué? Bueno, tivemos un debate no seu momento no Consello Rector, creo que non estabas ti, estaba Pepa, no? No que, bueno, é dicir, defendimos posicións diferentes dende o punto de vista xurídico respecto a quen ten a competencia para sacar a praza do xerente do auditorio, e nós temos o convencemento, e así se falou naquel debate do Consello Rector, que a competencia é Xunta de Goberno. E que non é como o resto do persoal do auditorio. Falouse dentro do punto de vista xurídico naquela reunión. É certo que políticamente se entrou no debate con opinión xeralizada do resto dos grupos que, independentemente diso, que fora competencia Xunta de Goberno, deberíase ter tratado previamente no Consello Rector, políticamente. Pero eu non teño ninguna dúbida que a competencia é de Xunta de Goberno, e eu entendo que na moción aquí está en cuestión a competencia porque se deriva a pleno o acordo. Eu, de todas maneiras, fago esta aclaración para que conste en acta. Si se mantén a moción e se vota, nós vamos a votar en contra. Eu pedirei informe, que parece ser que hai algunha petición de algún grupo á Secretaría, e en caso de que se confirme, como se confirmou naquel debate do Consello Rector, que competencia de Xunta de Goberno, revocaremos vía Xunta de Goberno o acordo. O fago constará. Así. Xa informou, Javier? Sí, se remiteu un informe que precisamente se fixo con ocasión do bueno, fora o PSOE o que pedira o E informe. É que non sabía se estaba remitido, Javier. Non sabía. Sabía que había unha petición. Non, remitille concretamente o informe que fixen en xuño de 2011, me parece, o setembro, non recordo, vamos. Eso que non mudou para nada, para min, a normativa, e, por tanto, é a mesma de 2011, vamos. O mesmo que fixen para o goberno que entrou en ese momento. Entón, bueno, eu... Non era esa a cuestión, ou non é esa a cuestión. Home, eu entendo que sí. Non é esa a cuestión. Como que non? Non, esa cuestión é porque, se me permite que me explique, pois expoñerei o que nós, como grupo, pensamos. Bueno, ti mantes a moción. Sí. Bueno, pois eu que conste en acta esta explicación, porque nos revocaremos o acordo en caso de darse en Xunta de Goberno, porque entendemos que se está a vulnerar competencias de Xunta de Goberno. O digo así, o digo claramente. E unha cousa son cuestións de vontades políticas e de viabilidade, outras cousas son cando se entra incluso con informe de Secretaría a petición do Grupo Socialista e despois do debate do Consello Rector a buscar un acordo plenario que eu creo que, eu personalmente digo que vulnera as competencias de Xunta de Goberno. Pero non é esa cuestión, alcalde, porque partimos de que é certo que todos os xerentes do Auditorio de Galicia foron nomeados polos diferentes gobernos que tivo esta cidade, amparados polo artigo 127.1 primeiro da Lei de Bases de Réxime Local, que permite ao goberno, en este caso Xunta de Goberno, que o nomeamento se faga baseado no réxime de alta dirección por ser un posto de confianza. Pero Compostela Aberta introduciu unha variable que foi abrir un proceso de contratación con publicidade e concurrencia. E aplaudimos esta iniciativa, pero a análise que facemos nós das bases que aprobou a Xunta de Goberno na súa sesión do 13 de maio lévanos a pensar que só aparentan a concurrencia ou que descoñecen totalmente a legislación. Con esta moción tan só queremos contribuir a que o proceso sexa realmente un proceso aberto e transparente. Transparente, palabra moi utilizada por vostedes en todas e cada unha das súas intervencións, pero que realmente é o que menos se practica dende fai un ano.
Transparente, digo, para que teña seguridade xurídica e para que teña un percorrido o camiño lóxico, pois non estaríamos nesta orde do día. Para nós este camiño teríase que ter iniciado no Consello Rector do Auditorio de Galicia, que é o máximo órgano de dirección do mesmo, segundo os artigos 7 dos estatutos, que lle atribúe, entre outras competencias, aprobar o cadro e as bases para a contratación do persoal do auditorio, así como a retribución do mesmo. E está claro que a Dirección Xerencia é un posto do cadro de persoal do auditorio, está dentro do cadro de persoal do auditorio. E mesmo o señor Martiño, como acaba de reconocer, pois recoñeceuno tamén na sesión de faundías do Consello Rector. Por que queremos refacer as bases? Non poña na miña boca algo que non dixen. Vostede siga, pero non poña, porque además en este caso teño claro. E aínda que estou moi cansado e moi tarde, non vou entrar por aí. Bueno, é dicir, está entrando nunha competencia de Xunta de Goberno e pode debatir o que queira. Nos imos a votar que non, solicitaremos un novo informe e revocaremos. Se acabar, logo tengo o seu turno e pode decir. Ademais de aspectos de procedimento, as principais eivas que evidenciamos nestas bases refírense a cuestións fundamentais nun proceso selectivo público. Por seguir a orde das bases, os criterios avaliables. Vostedes determinan 10 méritos avaliables, pero non sabemos nin como se deben acreditar, nin o peso que ten cada un deles. Tan só sabemos que os méritos avaliables poden acadar 50 puntos divididos en 2 tramos. Da letra A á letra E, 20 puntos. Da letra F á letra J, 30 puntos. Alcalde, eu sei que a mellor esta brincadeira non lle vai a gustar, pero notase que estas bases non pasaron polo Servizo de Normalización Lingüística, que depende de vostede, porque a letra J non existe no galego. Sigo. Así descoñecemos si vale o mesmo posuir unha segunda titulación que ter un dominio noutros idiomas, ou si vale máis ter experiencia na captación de patrocinios e na xestión de fondos europeos que en liderado e dirección de equipos multidisciplinares. Non otorgar un valor, unha puntuación a cada mérito implica discrecionalidade, algo completamente contrario ao principio de mérito e capacidade que debería presidir esta convocatoria. A liberdade que permite a legislación para os nomeamentos discrecionais non é absoluta, ten uns límites de carácter substantivo e de carácter formal. A exigencia substantiva consiste na obriga de identificar claramente a clase de méritos que foron considerados prioritarios á vista de singularidade da praza para decidir a preferencia determinante do nomeamento. A exigencia formal refírese, entre outras cousas, á necesidade de precisar as concretas circunstancias consideradas na persona nomeada para individualizar, nela, o superior nivel de mérito e capacidade que se lle faga acreedora de tal nomeamento. En que se manifiesta a discrecionalidade? Pois mire, en cales son as titulacións universitarias especialmente relacionadas co perfil do posto convocado? Non o sabemos. Cales son os maestrados ou estudos de posgraduación relacionadas co perfil do posto convocado? Non o sabemos. Non sabemos se acreditar o dominio de outros idiomas exixe un certificado oficial dun nivel, un B1, un B2, un C1, un C2. Non sabemos como alguén pode acreditar coñecementos específicos do contexto social, histórico, institucional, económico e cultural de Galicia, dende o principio dos tempos, dende o século XXII. Non se entende por experiencia en procesos innovadores e de cambio tecnolóxico social. Que é isto? Definir todo isto é importante, xa que con carácter xeral a selección deste persoal debe responder ao principio de idoneidade. Outra base fala do plano de actuación quinquenal. A base sexta establece que a persoa candidata chegará un plano de actuación quinquenal no que defina fins, valores e obxectivos, así como a posible estrategia, liñas de actuación e posible programación que se proponga desenvolver nos distintos espacios existentes: Auditorio, Teatro Principal, Zona C, Sala Magán. E con relación á Real Filarmonía e a Escola de Altos Estudios Musicais, porque din que ten a sede no Auditorio. É curioso que vostede inclúa a Real Filarmonía e a Escola de Altos Estudios Musicais cando sabe que a súa xestión depende do consorcio. Poderíamos entendelo dende o punto de vista de ocupación do espacio no auditorio, pero non é o caso da Escola de Altos Estudios Musicais, que ten un edificio propio. Se estaba pensando en coordinación de programas, tamén poderíamos entendelo, pero entón, por que non reseñar a necesaria coordinación con outros operadores culturais? A Fundación Granel, por exemplo, cuxa existencia depende notablemente deste Concello, e da que vostede padrón. Pero o máis destacable é que neste plano non se pide, non se inclúe a Banda Municipal de Música, que ademais de ocupar un espacio no auditorio, ten unha ampla repercusión na programación cultural municipal e que depende directamente da concelleira. Non lle xogaría a vostedes unha mala pasada ao seu subconsciente. Non tería sentido orientar este plan desde a Concellería de Acción Cultural, deixando claro certos eventos consolidados na oferta cultural que deben encardenarse no mesmo. Estamos pensando en curtocircuito, Cine Europa, xornadas de música contemporánea, nada se di.
Eu non sei se vostedes, que son responsables da política cultural, e concretamente a señora concelleira, que lle compete determinar a actuación cultural do Concello, aquí está lesindo un xerente, ou se pretende lesir unha dirección baseada nun contrato programa, como recolle o seu programa electoral. Pero entón tamén teria que marcar os obxectivos avaliables e acadar a responsabilidade de non facelo. Outra base, por ya pechar ao tema das bases. O proceso de avaliación das candidaturas. Segundo a base séptima, o comité de avaliación estará integrado por 5 membros, sendo o presidente, o alcalde e a vicepresidenta concelleira. O resto dos membros, máis as secretarías, serán nomeados pola alcaldía directamente. Con esa base, vostede está vulnerando o artigo 60 do Estatuto Básico de Empregado Público e o artigo 59 da Lei de Emprego Público de Galicia. En ambas normativas determínase que os órganos de selección deberán asustarse aos principios de imparcialidade e profesionalidade dos seus membros. En ningún caso poderán formar parte dos órganos de selección o persoal de elección ou designación política. Para maior descaro, e agora sí que lle parece a ponderación dos criterios de avaliación, pero deixas nas mans do comité. Opacidade, inseguridade xurídica para os candidatos, arbitrariedade. Hai moitos cualificativos que se me ocurren para esta maniobra. E despois de todo isto, vostede dice que a Comisión de Avaliación elaborará unha proposta dirixida ao Consello Reitor. Para que? Vostedes apartaron de todo este proceso ao Consello Reitor do Auditorio e pretenden o respaldo de algo que é alleo e que vostedes, en plan Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Home, non. Aquí, ademais de ser honrado, hai que parecelo. E con estas bases, desde logo, vostedes non aparecen. Si teñen un candidato ou candidata, nomeo, que a lei o ampara, efectivamente. Se xan valentes, vayan á Xunta de Goberno e nomen unha persoa, como se fixeron todos os procesos anteriores. Pero se quere buscar alguén nun proceso público de concurrencia, haga un exercicio de reflexión e volva a presentar unhas bases que todos, dende o Consello Rector, podamos participar. E a Xunta de Goberno terá que nomearlo tamén. Non lle estamos quitando a competencia a Xunta de Goberno. O que estamos dicindo é que queremos un proceso realmente transparente. De paripés, hoxe aquí vimos moitísimos. Grazas. Gracias a vostede polo sadomasoquismo, señora María Antón. Pois Goretti. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego non cuestionamos que a competencia sexa da Xunta de Goberno e que este Goberno poida nomear tendo en conta criterios que poden ser absolutamente lóxicos, desde a perspectiva de coincidencia co que pode ser o desenvolvemento que se queira levar, a política que se queira facer desde o auditorio, que todo isto é absolutamente desde a nosa perspectiva, lexítimo. O único que xa o puxemos ali cando foi o Consello Reitor e cando é certo que tivemos esta discusión en riba da mesa é que, claro, o normal é optar por un sistema e por outro e non por un sistema mixto que foi o que produciu, está producindo este problema nestes momentos o que está pondo en riba da mesa. Unha das opcións podería ser esa. Claro, a outra é que desde unha perspectiva máis ben de ética política ou de política de cumprimento, co que parece pretenderse e co que ademais se deduce do programa de Compostela Aberto e das declaracións públicas, o normal sería que este caso xa abrir un proceso de concorrencia, xa comezalo, o normal sería leválo ao Consello Reitor. Seguramente que o único que faríamos os membros do Consello Reitor sería propor suxerencias, mellorar ou non mellorar, pero polo menos poder opinar previamente sobre o tema. E eu creo que habería que recoñecer que iso foi un erro, creo eu, político. Eu insisto que non dubidamos do que é a cuestión xurídica, que por riba da cuestión xurídica, onde hai un informe da Secretaría, que ademais así se pronunciou, pois que esa é a competencia, mas o certo é que é unha mágoa, que ao final esteamos discutindo sobre estas cuestións, discutindo e facendo posible e transmitindo unha idea de que aquí que se pode facer como se queira, como non se queira, cando, pois por un lado, desde o punto de vista legal, había un amparo para que isto se fixese de outra maneira, xa estaba, insisto que é unha maneira totalmente lexítima, que no caso de que se faga a través dunha liña de concorrencia, o normal sería ter feito un proceso parecido ao que se fixo en Incolsa. Desde logo estamos aquí facendo dúas sistemas completamente contrarios. Un que durante semanas de negociación, de mirar cales son as bases, cales non son, e intentar chegar a un acordo sobre iso, e logo poñelo en riba da mesa. Eu insisto que non se trata de facer, parece que ás veces, oposición
por oposición, dicir por dicir, senón simplemente de que ás veces se desaproveitan as oportunidades para mellorar, con convocar o máis urxentemente posible un Consello Reitor, poñer en riba da mesa unhas bases e ver que suxestións das que se poñan ali pois estivesen ben, pois xa estaría. Agora, claro, non sei se ten sentido ningún non discutir todas as cuestións que veñen aquí, pero eu creo que si un recoñecemento de que, desde o punto de vista político, desde o punto de vista de vontade do que é o programa que defende Compostela Aberta, pois penso que non foi a mellor maneira de facelo. Paco. Grazas, señor alcalde. Eu non vou facer referencia ni no artigo 85 bis, ni no 127 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, porque xa o fai a asesoría xurídica no seu informe, pero sí quero facer referencia ao Regulamento Orgánico de Goberno e Administración do Concello de Santiago de Compostela, que di que os cargos directivos serán nomeados e relevados pola Xunta de Goberno Local e se inclúen neses cargos directivos as direccións e xerencias dos organismos autónomos locais e das entidades públicas e empresarias locais dependentes do Concello. E no número 3 do mesmo artigo 64 di que os nomeamentos deberán efectuarse de xeito motivado e segundo os criterios de competencia profesional, experiencia no desempeño de postos de responsabilidade na xestión pública ou privada. Esta redacción ven recoller, aínda que non se xa de forma literal, o establecido polo Estatuto Básico do Empregado Público cando fai referencia a persoal directivo profesional, cando di que a súa designación atenderá a principios de mérito e capacidade e a criterios de idoneidade e levará a cabo mediante procedementos que garantan a publicidade e concorrencia. En o artigo 60 do EBEP di que o persoal de elección ou de designación política, todos os que estamos aquí, os funcionarios interinos e o persoal eventual non poderán formar parte dos órganos de selección. Doutra banda, os estatutos do Auditorio de Galicia, no seu artigo 14, referido á selección de persoal, establece, como xa se ten dito, que as bases da convocatoria, así como a composición da Comisión de Selección de Persoal, serán aprobadas polo Consello Reitor seguindo criterios análogos aos establecidos na Administración Municipal. Compostela Aberta, no seu programa electoral, decía na acción 3.7 que en canto se den as condicións para que iso sexa posible, os contratos serán adoptados polo Pleno. As preguntas son obvias. Todo tipo de contratos? Tamén o do director xerente do auditorio? Que en condicións teñen que darse para isto? Que Compostela Aberta teña maioría absoluta? Existe un precedente que é a selección do director xerente da empresa pública Incolsa, que supuso o cumprimento, ese sí, do artigo 60 do EBEP, por canto no Tribunal Calificador dos Méritos non consta ningún cargo electo da corporación, e a aprobación dunhas bases para o proceso selectivo do bandito cargo directivo e cuxa formulación tiveron participación os diferentes grupos políticos con representación no Concello. Con todo, no caso da selección do director xerente do auditorio, nin os grupos políticos da oposición tivemos oportunidade de presentar alegacións ao contido das bases do proceso de selección, nin estas foron aprobadas polo Consello Reitor, ni tampouco foi aprobado polo devandito Consello a constitución da Comisión de Selección do director xerente, nin se cumpriu co artigo 60 do EBEP, figurando na devandita comisión o alcalde e a concelleira delegada de Acción Cultural do Concello de Santiago. Ademais, o resto dos membros serán designados digitalmente polo alcalde en lugar de ser nomeados polo Consello Reitor. Nos entendemos que ten razón o Partido Popular en traer esta moción a debate ao Pleno para amosar a actitude, neste caso de Compostela Aberta, en canto ao nomeamento de postos directivos, designación digital. Xa sucedeu cos nomeamentos dos dous directores de área, que antes de finalizar o proceso selectivo xa era público quenes serían os elixidos. Pero esta moción expón un problema competencial, esta vez sí. En o PSDG entendemos que esta cuestión que estamos a tratar agora debe resolverse no seo do Consello Reitor do Auditorio, tal e como xa solicitamos nós. Na nosa opinión, debe volver a convocarse o devandito Consello Reitor e revisar todo o proceso. Só pena de nulidade do mesmo ante calquera recurso dun veciño ou veciña interesados no proceso. Moitas grazas. A ver, eu é moi tarde e estamos todos e todas moi cansados. Entón, este debate dímolo dentro do Consello Rector e eu mesmo persoalmente recoñecín que o mellor tería sido acaído políticamente telo debatido antes no propio Consello Rector e iso digo políticamente. Agora, que non teño ningunha dúbida de que independentemente do modelo que decidamos por en marcha máis participado ou menos participado a competencia de Xunta de Goberno, iso tamén o teño claro e así o ratificou o señor secretario na propia xuntanza e logo por informe. E aquí o que se fai é un exercicio
bastante curioso nesta moción, porque vencéllase o que é a elección e o proceso de contratación de calquer traballador do auditorio que non é posto xerencial ao que é o procedemento do xerente. E que nós queiramos abrir un procedemento máis ou menos participado non significa que podamos aceptar esa equiparación e que, de repente, vulneremos o que é a competencia da Xunta de Goberno para a elección do xerente. Eu digo así, pero é máis que non teño ningunha dúbida. Claro, é curioso, métodos digitais, pero aquí quen deu un proceso de meses e non tivemos ninguna reclamación para cubrir o persoal eventual foi Compostela Aberta e bastante retraso tivemos. Quen deu un proceso tamén en Incolsa tamén foi Compostela Aberta e nunca tal acontecera. E agora que se tiña que ter debatido mellor antes no Consello Rector, eu recoñezo aquí, é dicir, recoñecino no Consello Rector, pero que non estou disposto a que se equipare a contratación, o procedimento de contratación vía pública de calquer outro traballador e que se vulnere ou que se valeire unha competencia de Xunta de Goberno. Voten o que queiran, eu o acordo, evidentemente, vou a pedir informe xurídico ou reiterar no informe xurídico que se lle dou ao PSDG a PSOE e se fai falta volver a revocalo en Xunta de Goberno, este acordo plenario, o farei, porque sí que eu aí entendo que non teño que ser inflexible por unha cuestión de competencias, é dicir, e así, eu non vou a entrar en máis debate, xa o din no seu momento. Incluso dímolo con argumentario xurídico e falando de outros artigos, porque aquí só se menciona os artigos que se deron naquele debate e que deu Pepa, personalmente. Entón, vale, manteña, non? Nos vamos a votar en contra e que conste en acta a nosa posición. Eu só insistir nunha cousa mellor. Se a redacción fose diferente, pois terían outra posición, pero coido que non estamos falando aquí de vulnerar para nada o acordo da Xunta de Goberno, porque de feito nos recoñecemos que a competencia da Xunta de Goberno. O que pasa que o proceso realmente pois non é o proceso que vostedes tanto preconizaban de democratizar os cargos das empresas públicas. O decía o señor Paco Reyes, o exemplo de Incolsa, pois en este caso felicitar a Marta Lois, porque vemos que efectivamente neste momento é a única que está realmente apostando pola transparencia e a participación de outros grupos. E ademais eu estou segura que este expediente, cando foi aprobado en Xunta de Goberno, houbera pasado pola asesoría xurídica e intervención, seguramente tería uns informes que agora mesmo non os ten totalmente na liña do que estamos nos expoñendo. Vostede di que rexeitará, pois que levantará o acordo do pleno, está no seu dereito, pero dende logo tamén esa imaxe que vai a quedar de Compostela Aberta. Estou preocupadísimo. É dicir, non sabe, lágrimas espesas en este tema. Bueno. Goretti, segunda que. Non, Paco. Bueno, pois sometemos a votación, Javier. Bueno, votos a favor da moción presentada polo Grupo Popular. Votos a favor, 9. Votos en contra, 8. Abstencións, 5.